Bos días, señoras e señores concelleiros. Iniciamos pleno concello número 17, sesión ordinaria, convocada ás 9 horas do día de hoxe, orden do día en poder das señoras e señores concelleiros. Constatamos quórum, secretario. Se abre sesión pública e iniciamos o debate. A discusión e o debate dos puntos 2, 3, 4, 5 e 6 acordou a Xunta de Portavoces facelo conxuntamente. Tempo de intervención de 10 minutos por grupo aprox. Por tanto, iniciamos punto primeiro, actas anteriores, observacións. Queda aprobada a acta. Pasamos aos puntos parte resolutiva, orzamentos e facenda, puntos 2, 3, 4, 5, 6. Ten a palabra o concelleiro de Facenda, seu turno inicial. Ben, bo día a todas e a todos. Nestes puntos acumulados da actualización das ordenanzas fiscais para o vindeiro ano 2026 hai que contextualizalo no proceso de elaboración do orzamento para o vindeiro ano 2026. Nun proceso de que o ingreso corrente sirva para financiar o gasto corrente, é dicir, no equilibrio primario que ten que ter o orzamento para o vindeiro ano 2026, onde hai que dicilo, algúns capítulos suben significativamente, como o capítulo 2, que sube máis de 10 millóns de euros. Por tanto, esta actualización non é máis que unha forma de dar cobertura a ese gasto corrente a través de ingresos correntes para garantizar, quero dicir, os servicios públicos de calidade, que son os que están fundamentalmente financiados con este ingreso corrente, servicios como de limpeza, como o de escolas infantís en licitación, como de parques e xardíns, ou ben tamén o sistema de becas que ten este concello. Por lo tanto, ingresos para financiar ese gasto corrente. É importante ter en conta tamén que partimos dun contexto previo no que nos anos 19 e 20, fundamentalmente, houbo unha rebaixa de impostos e tasas municipais por parte deste goberno, e a esa rebaixa de tasas municipais e de impostos municipais no ano 19 e 20 lle seguiu unha etapa de 3 anos, de 3 exercicios, o 21, 22 e 23, de conxelación de impostos. Conxelación de impostos nun contexto de alza do IPC, de alza da inflación, que é o mesmo que decir unha reducción de impostos. Hai que ter en conta que neste período acumulado do ano 2021 ao ano 2024, o IPC acumulado destes anos se supera o 19%. Por tanto, un 19% de inflación é unha actualización moito menor dos impostos e das taxas municipais. O que é o mesmo, unha reducción en termos reais da presión fiscal de 9 puntos porcentuais neste Concello de Vigo, mentras subía o salario mínimo interprofesional, mentres o salario mínimo subiu un 17% nestes anos, mentres a subida do IPREN tamén se situou por enriba do 11% e onde a subida salarial dos convenios tamén subiu por enriba do 12%. Ao que hai que engadir tamén a revalorización das pensións que fixo o Goberno de España por enriba do 16%. Por tanto, neste contexto, desde o contexto macro, se procede a esta modificación, a esta actualización das ordenanzas fiscais para o ano 2026. Mantendo, como non pode ser de outro xeito, o importante volume de beneficios fiscais, de reducción fiscal que temos neste Concello. Por poñer algún exemplo, no ámbito do IBI, do Imposto sobre Bens Inmobles, que grava as familias que son propietarias dunha vivenda, sinalamos que hai 300 familias numerosas bonificadas neste imposto. Ademais desta bonificación ás familias numerosas, as 300 familias numerosas bonificadas, hai un importe total de beneficios fiscais, de bonificacións que suman máis de 5 millóns de euros neste imposto sobre bens inmobles. No imposto sobre actividades económicas, hai que dicir que das 40.000 actividades económicas que se desenvolven na cidade, tan só pagan este imposto 4.574
actividades. Por lo tanto, hai máis de 35.000 actividades económicas bonificadas neste imposto sobre actividades económicas. Ou no lixo que están bonificadas 3.800 familias neste termo municipal. Hai que engadir tamén a importante bonificación que se fai nas escolas infantís, nas escolas artísticas, donde a bonificación supera o 85%, con un custe de máis de 1 millón de euros para as escolas artísticas de arte, teatro e danza, para un total de 710 persoas, por tanto, 710 usuarios que teñen unha bonificación do 85%. O mesmo nas escolas deportivas, onde a bonificación supera os 9,7 millóns de euros. Por tanto, estamos nun contexto no que procede actualizar as ordenanzas fiscais e procede tamén contestar algunhas propostas en sentido contrario que veñen da oposición, sinaladamente do Partido Popular, porque cando gobernaban tiñan tipos impositivos máis altos no IBI do que propoñen agora nas súas emendas ás ordenanzas fiscais. Sendo alcaldesa Corina Porro e sendo alcalde Manuel Pérez, os tipos do IBI nesta cidade eran máis altos do que propoñen agora os representantes do Partido Popular. Por tanto, unha contradición no seu propio sentido e na súa forma de gobernar, porque cando gobernan suben impostos, como fan, por certo, en Ferrol, sube o IBI un 10%, en Mos van a subir o IAE, en Sanxenxo, onde sube o IBI, en Pontareas, onde sube o IBI e a tasa de lixo, ou en Lalín, onde tamén sube o IXO. E tamén, como sucede, onde se endebedan, porque pasa en Galicia. Cada galego debemos 4.500 euros pola xestión do señor Feijóo e do señor Rueda. Por certo, non queren incluso que lle condonen a débeda, por lo tanto, xa ven a súa responsabilidade. Por tanto, cando gobernan, suben os impostos, se endebedan e cando non gobernan, fan xogos florais, porque, hai que dicilo así de claro, o que propón o Partido Popular nas emendas a estas ordenanzas fiscais son xogos florais. Saben vostedes canto é o recorte que propón o Partido Popular nas ordenanzas fiscais? O recorte supera os 35 millóns de euros. Exactamente 35.889.000 euros. Esas son as propostas do Partido Popular. Eu lle digo ao Partido Popular que sexan valentes, que ademais de propoñer un recorte de máis de 35 millóns de euros, que digan onde queren recortar. Porque o Partido Popular é o partido dos recortes. Que queren recortar? Na dependencia? Queren recortar nas becas? Queren recortar na política de humanizacións? Onde queren recortar esos 35,8 millóns de euros do Partido Popular? Que digan onde. Mire, nós temos unha presión fiscal baixa e nesa presión baixa no contexto das cidades nos movemos. Se temos en conta a presión fiscal en Galicia, Santiago é a cidade que máis paga e Vigo é a que menos paga. Se temos en conta o recibo da IBI urbano per cápita, Santiago, de novo, é o que máis paga, con 340 euros de media de recibo do IBI, fronte a Vigo, que paga unha media de 254 euros. Por tanto, temos unha presión fiscal baixa e iso que tamén, unido á débeda cero, nos permite achegar todos os recursos para a cidadanía. Por tanto, se actualiza os tipos do IBI, sí, hai que dicilo tamén, cunhas ponencias de valores dos anos 80, dos anos da reconversión naval en Vigo, dos anos donde o valor desta cidade era moito máis baixo e, por tanto, sí, xa sei o que me van a dicir, que temos uns tipos aparentemente, non van a dicir isto, van a dicir que temos os tipos máis altos, pero unhas bases impoñibles máis baixas do resto de Galicia. Eso é o que nos permite ter o recibo do IBI máis baixo de todas as cidades de Galicia, porque a nosa ponencia de valores é do ano 1986, un ano marcado pola reconversión industrial, polos baixos valores das vivendas nesta cidade. Ou no IAE, criticarán probablemente a actualización do IAE, pero hai que recordar tamén que a Deputación de Pontevedra se leva 1,3 millóns de euros do IAE. A Deputación de Pontevedra tamén se financia con o imposto sobre actividades económicas. Ou por poñer tamén de exemplo outra ordenanza que se actualiza, a da grúa. Un contrato firmado por un goberno do Partido Popular. Un contrato que nos costa aos vigueses 1,5 millón de euros o ano, o contrato da grúa, firmado polo Partido Popular para
unhas retiradas de servicios de 4.900 servicios ao ano. Por lo tanto, nós o que facemos é actualizar esa presión fiscal baixa que temos en Vigo, actualizar as ordenanzas fiscais para o ano 2026 para que esos ingresos sirvan para financiar os gastos correntes e, por tanto, nun contexto tamén de mantemento dos beneficios fiscais e do apoio ás familias. Nada máis, moitas gracias. Moitas gracias. Turno de grupos. Portavoz de OBNG, seu turno. Ben, bo día. Hoxe debatemos unha cuestión central para o Concello, para a nosa cidade, sobre todo para o peto de todas as viguesas e vigueses, a actualización das ordenanzas fiscais municipais para o ano 2026. E facémolo cun debate que o Goberno decidiu entrampar e que vostedes queren limitar. Primeiro, ao non ter xustificado a necesidade financeira de incrementar as taxas e impostos e despois ao impedir que este pleno poida dictaminar o conxunto das ordenanzas fiscais, todas elas e non apenas 5 destas. E o primeiro que quero deixar claro é que o Bloque Nacionalista Galego non vai ser cómplice dunha nova suba xeralizada dos impostos municipais. Non podemos avalar a súa tortura fiscal porque iso é o que significa volver a incrementar un 4% os impostos e taxas municipais por terceiro ano consecutivo, por terceiro ano non electoral. É posíbel que para Abel Caballero, cun salario anual que supera os 75.000 euros ou para os membros do Goberno con retribucións de máis de 65.000, o aumento das taxas nun 4% poida parecerlles un asunto menor, pero non o é para moitos fogares da cidade nos que cada euro conta e onde cada día 15 é fin de mes, non como no fogar do señor Carlos López Fon. É insultante que un goberno que se di progresista pretenda aplicar un incremento xeral dos impostos que é case un 1% superior ao aumento medio dos salarios. Repito, por máis que interrumpan, é indecente que un goberno que se di progresista pretenda subir os impostos en case un punto por acima do aumento medio dos salarios. Un concello coa capacidade económica de Vigo non pode contribuir a aumentar o empobrecemento da maioría social nunha cidade na que hai preto de 60.000 persoas en risco de exclusión social e pobreza e até 23.000 fogares con ingresos inferiores a 8.000 euros anuais. É inaceptável que o goberno de Caballero pretenda meter de novo a man no peto da xente obrigándoa a pagar cada vez máis a cambio de menos. Porque ese é o verdadeiro drama, esa é a verdadeira injustiza fiscal. Cada ano as viguesas e vigueses ven como o recibo da auga, do lixo, do IBI ou do imposto de circulación lle segue subindo, mentre o Concello deixa sen gastar, o seu goberno deixa sen gastar preto de 100 millóns de euros do orzamento municipal, non por falla de recursos, senón simplemente pola súa incapacidade na xestión dun goberno instalado na propaganda e no autobombo, pero que falla en atender o esencial. Como se lle pode pedir á veciñanza que faga máis esforzos fiscais se logo os recursos non se traducen nin en mellores servizos, nin en máis investimento social, nin en máis equipamentos nos barrios e parroquias? Unha nova suba xeral de impostos que é especialmente injusta no actual contexto no que as clases populares e traballadoras seguen a padecer o impacto da inflación real para alén da cosmética dos datos macro, da que se nota na cesta da compra e nos pagos de cada mes. O que hoxe nos traen é un modelo fiscal que castiga as maiorías sociais, que carga sobre os fogares traballadores, mentras segue a ser tolerante cos grandes patrimonios, cos fondos que especulan coa vivenda, coas grandes superficies comerciais. E fronte iso, o Bloque Nacionalista Galego presentamos, mal que lles pese, por moito que lles incomode, unha alternativa. Unha alternativa frente á demagoxia do goberno con subas xerais e indiscriminadas e tamén frente á demagoxia do Partido Popular que pide descontos xerais. Unha alternativa que se resume nun principio sinxelo pero fundamental, que menos pode, que menos pague, que máis ten, que contribúa máis. Esa é a esencia dunha fiscalidade socialmente xusta que para selo ten que ser progresiva e equidistributiva. Por iso, o BNG registramos 60 enmendas ao seu proxecto de ordenanzas fiscais para 2026 como unha alternativa concreta e sólida para evitar que as viguesas e vigueses sigan a pagar cada vez máis a cambio de menos. En primeiro lugar, reclamamos conxelar todos os importes e dar marcha atrás ao incremento xeral do 4% e defendemos
o alargamento das bonificacións e exencións para atender os parámetros de renda. Nese sentido, propoñemos unha rebaixa do 50% para as familias e fogares con menos recursos no recibo do IBI, no imposto de circulación, no lixo, nas escolas municipais e nas instalacións deportivas. En relación á navallada do recibo do lixo, que ven de sufrir un incremento brutal, propoñemos unha modificación das tarifas para facelas progresivas. Señor presidente, pode dicirlle ao seu grupo que guarde silencio? Pode pedirllo? Vexo que non. Fará o mesmo co resto, Non ten sentido que pague o mesmo recibo do lixo un fogar con 3 persoas que cunha soa. E pedimos ampliar ata o 75% o desconto na cota variável para os fogares, esa ampla maioría que contribúe na recollida separativa e na reciclaxe. Ese desconto, que aínda que está previsto na actual ordenanza nun 65%, non se lle aplica a ninguén por decisión do seu goberno, asunto sobre o que falaremos noutro debate posterior neste mesmo pleno. Co axuste que propoñemos desde o BNG, unha familia de 4 membros vería reducido o recibo do lixo un 14%, e en caso de fogares cunha soa persoa, moitas delas maiores, rebaixaría un 18% ese imposto. Trátase dun paliativo que sabemos claramente que é insuficiente, pero que permitiría reducir o impacto deste recibo no camiño de superarmos o modelo caro, obsoleto, antiecolóxico e ineficiente que representa a Sogama. Nesa mesma liña, volvemos demandar que se dean pasos para poñer fin ao calote do recibo da auga en Vigo. Para iso reclamamos un desconto do 25% no recibo a todos os fogares no que o consumo mensual sexa inferior a 3 metros cúbicos por persoa, ademais de exención total para persoas perceptoras de axudas sociais como garantía de acceso universal a este ben básico. E chamamos a avanzar cara a un modelo de xestión da auga 100% público, que cobre de verdade en función do consumo real e non como agora. Pero o que pedimos constituir un grupo de traballo aberto a participación do tecido asociativo de persoas expertas durante o primeiro trimestre de 2026 para estudar un novo modelo integral de xestión da auga e un novo sistema tarifario para os servizos de abastecemento, saneamento e depuración. Outro dos eixos, se cadra un dos máis importantes das 60 emendas do BNG, é enfrontarmos con medidas fiscais, tamén con medidas fiscais, o gravísimo problema do acceso social á vivenda en Vigo. Nese obxectivo, propoñemos aplicar un recargo do 150% a todas as vivendas baleiras e sen uso, máis de 22.000, segundo o último censo oficial do INE, unha medida que xa están a estudar outros concellos, e tamén aplicar ese recargo aos pisos turísticos diante da súa proliferación descontrolada na nosa cidade. Ao tempo, propoñemos que se bonifique nun 95% o IBI a todas as vivendas que se incorporen a algún programa público de promoción do alugueiro ou que sexan destinadas a arrendamentos en réxime de protección ou social. Desde o bloque cremos necesario adecuar o esforzo fiscal de quen ten máis recursos, polo que reclamamos un incremento do 20% no imposto de actividades económicas para esas empresas cunha facturación superior a 1 millón de euros como medida que compensa as bonificacións e exencións propostas para as persoas e familias con menores recursos. Do mesmo xeito, defendemos recargar nun 95% as taxas de actividade para a lacra das casas de apostas, así como tamén para aquelas empresas dedicadas á xestión e promoción de vivendas de uso turístico, e subir tamén as taxas que pagan os bancos e entidades financeiras polo uso da vía pública cos caixeiros. Todas e cada unha destas propostas, o sorpresa, foron rexeitadas polo seu goberno, pero non seguimos a defendelas a través dun voto particular para que este pleno se poida pronunciar. Porque do que se trata é de decidir se Vigo vai seguir sendo unha cidade onde se exixe cada vez máis as maiorías sociais para manter un modelo de xestión esgotado, baseado na propaganda e na inexecución do orzamento, ou se queremos avanzar cara a unha fiscalidade socialmente xusta, progresiva, redistributiva ao servizo da maioría social. O BNG témolo claro, non a suba xeral do 4%, si a aliviar o recibo do lixo e da auga, si a bonificacións para as familias traballadoras e para quen menos ten, si a recargos a vivendas baleiras en mans de especuladores, si a poñer a fiscalidade municipal ao servizo dunha cidade máis xusta, máis verde e máis habitável. As viguesas e vigueses merecen un concello que non sexa unha máquina de recadar o que non gasta, senón unha ferramenta para garantir dereitos e mellorar a vida das súa xente. E con esa premisa, o BNG brindámoslle a oportunidade de rectificar apoiando o noso voto particular. Máis nada. Turno Grupo Popular. Grazas, presidente.
Bo día a todos e a todas. Estamos outro ano máis ante a proposta de aprobación definitiva das ordenanzas fiscais e prezos públicos para o ano 2026. Unha aprobación, unha vez máis, en diálogo, sen consenso, sen atender ningunha das propostas do Partido Popular e nin do resto da oposición. O Goberno local trae a este pleno a mesma proposta que xa vimos en comisión, unha proposta que se limita a incrementar un 4% en certos impostos e tasas locais, un 4% sumado ao 4% do ano anterior e o 4% do anterior ao anterior. Sí, saben sumar ben un 12% nos últimos 3 anos, un sablazo do que alertou o PP mentras o alcalde calaba e o BNG estaba a velas vir racionando cunha semana de retraso. Subidas sen nada a cambio, xa o verán nas liñas orzamentarias 2026, que tamén o señor Caballero trae este pleno, máis do mesmo. Sen introducir ningunha medida de carácter social, sen reforzar servizos e sen correxir os problemas que vimos denunciando ano tras ano. Por decretazo, poderíamos dicir, coas boas prácticas ás que nos ten acostumado este goberno municipal. Para que quede claro, o que aproban hoxe é unha suba generalizada que penaliza as familias. Suben o imposto de bens inmobles, suben o imposto de actividades económicas, suben as tarifas das escolas municipais de música e artes escénicas, suben as instalacións deportivas e suben mesmo as tasas de grúa e de depósito de vehículos. E a xustificación oficial é a evolución do IPC. O Concello di que o custo da vida subiu un 22% entre o ano 2020 e o 25 e que eles só están a actualizar un 12,5% acumulado ao longo de 3 anos. Pero cando fala de salarios de persoal no capítulo 1, parece que o IPC xa non lle vale e aplica unha subida en base á inflación. Un 4% máis de recaudación frente a un 1,8% do incremento salarial. Medida moi progresista. Debo dicirlle que, por un lado, aplicar o IPC é discriminatorio porque non afecta por igual a toda a poboación e, por outra banda, porque subir os impostos non ten xustificación cando o Concello leva anos pechando exercicios con superávit e con un nivel de execución ridículo. Suben ingresos, pero non hai retorno social. Os vigueses pagan máis, pero non reciben máis a cambio. A presión fiscal aumenta, pero os servizos non melloran, suben as tasas, pero as escolas municipais seguen saturadas. Páganse máis impostos, pero non hai vivenda pública, nin solo industrial. Suben as tarifas deportivas, pero moitas instalacións levan anos sen renovar ou sen cubrir a demanda real. Desde o Partido Popular presentamos enmendas en positivo, realistas e viables para mellorar estas ordenanzas, propostas que nacen da escoita activa da cidadanía, das entidades deportivas, das AMPAs, das familias numerosas, das persoas maiores e das entidades sociais. E que fixeron vostedes? Rexeitalas todas, sen diálogo, sen explicación, sen un mínimo exercicio de respeto institucional. Déixeme repasar algunha desas propostas. Propusemos unha baixada do 50% do tipo impositivo xeral no imposto sobre bens inmobles para aliviar a carga das familias e tamén reducción para inmobles rústicos e actividades económicas non residenciais en coherencia coa situación de moitos negocios e autónomos que seguen a recuperarse da crise. Propusemos bonificacións do 100% da cuota do imposto sobre actividades económicas para negocios afectados para obras municipais, como xa ocorre noutros concellos. Vostedes suben, pero non compensan os presuizos que vostedes mesmos xeran. Solicitamos congelar as tarefas para as escolas municipais de música e para o deporte base e incorporar bonificacións ou exencións por renda, diversidade funcional, familia numerosa ou monoparental. Tampouco aquí aceptaron nada. Nin só un euro de alivio fiscal para quen máis o necesita. Un modelo de ordenanzas en rostro humano. Só algo demostran estas ordenanzas e que o modelo do alcalde Caballero é un modelo de recaudación sen redistribución. Un modelo de ordenanzas que non distingue entre quen pode pagar de quen non, que non é progresivo, que non ten perspectiva social, que trata igual a empresa que factura, por exemplo, 10 millóns que a un pequeno autónomo, que malvive co que gaña e que lle suben as tarifas a unha familia cuidadora mentras presume de cidade social. Señor alcalde, isto non é gobernar, isto é impoñer. Non nos vale que digan que subir un 4% é pouco. O problema é que o suben todos, en priorizar, sen matizar, en sen pensar nas consecuencias. É simplemente bochornoso, un 12% de suba acumulada. E aínda teñen a ousadía de escudarse no IPC.
Non nos vale que o digan que o que fan para garantir o equilibrio orzamentario, porque o que falla non é o orzamento, é a súa xestión. Segundo os datos oficiais de execución de xuño do 25, só executaron o 30% do orzamento total. É un ridículo 6% das inversións reais. Teñen cartos, pero non os executan e, mentres tanto, suben impostos a todos os vigueses. Outra forma de facer as cousas é posible. Desde o Partido Popular temos outra proposta alternativa, un modelo fiscal progresivo con bonificacións para quen máis o necesita. Unha política de tasas con criterios sociais pensada para as familias reais, non para os titulares de prensa. Unha fiscalidade con rostro humano, non un imposto encuberto de propaganda. Queremos ordenanzas que non se recauden, senón que redistribúan, que non penalicen o esforzo, senón que acompañen a cidadanía, que non sexan un peche contable, senón unha ferramenta para construir cidade. Por todo isto, señor alcalde, votaremos en contra destas ordenanzas, porque Vigo non necesita máis presión fiscal, necesita máis xestión, máis empatía e máis responsabilidade. Permítame aquí unha última reflexión. Con esta aprobación, o alcalde consume, como xa veño repetindo nesta intervención, a terceira suba consecutiva do 4% nos impostos municipais. Sablazo no 24, no 25 e agora tamén no ano 26. Todo clarísimo para facer caixa antes das eleccións do ano 2027. Desde o PP de Vigo xa advertimos a cidade destas subas no seu momento. O que queda por decir é o que me temo de agora en diante. E creo que non me equivocarei se digo que dentro dun ano, tras esquilmar, como digo, durante 3 anos consecutivos as familias viguesas, un 4, máis un 4, máis un 4, ese 12% acumulado, o alcalde intentará vendernos unha conselación fiscal, como se fose agasallo electoral. Pero a cidadanía, señor Caballero, xa non traga, está cansada de todas estas cuestións, porque nós creemos que Vigo merece unha fiscalidade xusta e unha política seria que non ofrece este goberno municipal. Queremos unha cidade que construa, queremos un goberno que acompañe ao crecemento unha cidade que o merece e non queremos vivir nunha campaña permanente ao que nos ten acostumados. Máis nada e moitas grazas. Turno final, concelleiro de Facenda. Creo que acordaron que eran 5 minutos. Ben, despois destes minutos de expresión libre da representante do Partido Popular, hai que decir que non sei en que cidade vive, porque esas 3 subidas que di, nesta cidade, polo menos, non sucederon. Estamos actualizando este ano a segunda subida desa actualización do 4%, por lo tanto, non sei onde está esa terceira actualización da que fai mención a representante do Partido Popular. Pero mire, xa yo dixe tamén o representante do Bloque Nacionalista Galego, escoitar non significa dar a razón, porque se vostede me escoitou na miña intervención, sexa valente, diga onde recortarían 35 millóns de euros en gasto público municipal. Digan onde recortarían esos 35 millóns de euros. Sexan valentes, non fagan fogos de artificio que poden soar moi ben para a cidadanía cando son irrealizables. Xa se lles dixo no rechazo ás súas emendas. Pero mire, é que ademais minten, pero minten porque din que non reforzamos servicios municipais. Miren, estamos reforzando o servicio de limpeza, estamos reforzando o servicio de transporte, estamos reforzando a apertura e a mellora nas instalacións deportivas, estamos reforzando o servicio de axuda no fogar, sí, un contrato que atende as persoas maiores na súa casa, ou o xantar na casa que tamén atende as persoas maiores, e tamén sinaladamente a política de becas e de axudas municipais. Para eso sirven os impostos, para eso sirve esta actualización de taxas. Por lo tanto, non é verdade que non reforcemos servicios municipais, servicios que, por outra banda, foron destacados pola cidadanía como servicios de extraordinaria calidade. Hai que referirse de novo á enquisa da OCU, que nos di que os servicios públicos municipais de Vigo son os mellores servicios públicos do contexto de España. Pero miren, logo fan fogos de artificio tamén. Nesa rebaixa do IBI que propoñen, nesa rebaixa do 50%, insisto, cando gobernaron nesta cidade, os tipos que agora reclaman baixar eran máis altos con Manuel Pérez, eran máis altos con Corina Porro. Nesa rebaixa do 50% parece que descubriron a panacea. Rebaixar o suelo rústico en Vigo. Saben canto suelo rústico hai en Vigo? 813 fincas.
Esa é a proposta do Partido Municipal. Nunha cidade de contexto urbano, rebaixar o solo rústico como gran proposta para a cidade. Miren, a súa proposta é un engano. Os 35 millóns de euros que propoñen de recorte, esa é a proposta do Partido Popular. Donde gobernan, queren recortar. Donde gobernan, se endebedan. Donde gobernan, tamén suben impostos, como dixen antes, que fan en Ferrol e fan noutras cidades como Sanxenxo, no contexto de Galicia. E mire, o Bloque Nacionalista Galego, de novo, hai que recordarlle o seu linguaxe trampista. Eso de entrampar, tortura, propaganda, autobombo, navallada, calote, eso só é capaz de dicilo unha persoa fanática de Donald Trump. Por lo tanto, neste contexto democrático que temos na cidade de Vigo, onde os extremos pola dereita están fora da cidade, parece que vostede tampouco sabe que os impostos sirven para sufragar esos gastos que dixen que íbamos a afrontar e que, reitero, agora que vamos a reforzar. Fala vostede dunha cousa que non debería de sacar, porque se vemos cal é o alcalde co salario máis alto, quizáis leva as islas do Bloque Nacionalista de Galego, está moi perto de aquí, a 30 kilómetros, en Pontevedra. Non vou dicir o nombre, pero é evidente que o alcalde co salario máis alto non está nesta cidade. Miren, vostedes teñen unha política contradictoria, porque cando están no goberno suben impostos. Pasa en Santiago, ou acaba de pasar en Cangas e en Moaña. É que en Cangas e Moaña non se suben os impostos. Non acaban de subir a taxa do lixo a 126 euros, máis cara incluso que a de Vigo. Quen goberna? Quen goberna aí? Por tanto, sexan coherentes co goberno. Miren, as súas enmendas son imposibles. É de novo un artificio floral. 60 enmendas, din. Sí, algunhas delas imposibles. Subir un recargo dun 150%. Por certo, un recargo que xa temos do 100% no máximo que permite a lei. Ustedes piden fora da lei. Debe ser que vostedes actúan fora da lei. Enmendan ordenanzas que non se modifican. Bueno, eso parece que está claro que son evidentes fora de xogo. E mire, eso de recadar para non executar non é certo. É que tampouco é certo. É outro dos bulos do Bloque do Partido Popular. Nos executamos. Acabamos de incorporar remanentes por importe superior a 72 millóns de euros ao orzamento. Remanentes de máis de 72 millóns de euros no orzamento incorporados. Por lo tanto, para executar nun compromiso plurianual coa cidade, para transformar e seguir transformando esta cidade e para mellorar os servicios públicos. Por lo tanto, non é certo que non se execute. Non teñen razón ningún dos dous. Por lo tanto, estos recursos están destinados todos á cidadanía, nunha cidade de débeda cero e de presión fiscal baixa. Gracias. Moitas gracias, señor concelleiro. Rematado o debate, pasamos á votación. Hai un voto particular do BNG, os puntos 2, 3, 4, 5 e 6, que cumprirá a votalos antes de cada un. Empezamos a votación. Punto segundo, ordenanza fiscal, imposto sobre bens inmuebles, voto particular do BNG. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitado por 3 votos a favor, 19 en contra e 5 abstencións. Procedemos a votar o texto do punto segundo. Votos a favor. En contra. Abstencións, 0. Queda aprobado por 19 votos a favor e 8 en contra. Punto terceiro, voto particular do BNG. Votos a favor. Votos en contra. Abstencións. Queda rexeitado por 3 votos a favor, 19 en contra e 5 abstencións. Punto terceiro, texto do dictamen. Votos a favor. Votos en contra. Non hai abstencións. Queda aprobado por 19 votos a favor, 8 en contra e ningunha abstención. Pasamos ao punto cuarto. Reguladora de fondos públicos, escolas municipales. Texto do bloque. Voto particular.
votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rechazado por 3 votos a favor, 19 en contra e 5 abstencións. Pasamos ao texto do dictamen. Votos a favor, votos en contra. Queda aprobado, ninguna abstención. Queda aprobado por 19 votos a favor, 8 en contra e ningunha abstención. Punto quinto, voto particular do BNG. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Queda rexeitado por 3 votos a favor, 19 en contra e 5 abstencións. Texto do dictamen. Votos a favor, en contra, non hai abstencións. Queda aprobado por 19 votos a favor, 8 en contra e 0 abstencións. Pasamos ao punto sexto. Voto particular do BNG. Votos a favor, en contra, abstencións. Queda rexeitado por 3 votos a favor, 19 en contra e 5 abstencións. Texto do dictamen. Votos a favor, votos en contra, 8 e 0 abstencións. Queda aprobado por 19 votos a favor, 8 en contra e 0 abstencións. Rematada esta parte, e antes de entrar en o punto de mocións, guardaremos un minuto de silencio en memoria das víctimas de violencias machistas. Moitas gracias. Señoras e señores concelleiros, continuamos co pleno. Punto sétimo, moción do Grupo Municipal do BNG, defensa do sistema público da atención á dependencia, mellora de servicio, axuda no fogar, SAF. Con esta moción, desde o Bloque Nacionalista Galego, queremos falar do verdadeiramente importante, de persoas maiores que agardan meses, incluso anos, por unha valoración da súa dependencia que nunca chega, de familias esgotadas e de mulleres, de traballadoras que moitas veces mesmo teñen que deixar o seu posto de traballo para atender os cuidados domésticos. E falamos sobre todo das traballadoras do Servizo de Axuda no Fogar, que hoxe moitas delas están presentes nesta sesión plenaria. Traballadoras que cada día entran en domicilios a brindar cuidados a cambio de salarios baixos, de condicións precarias e sen o recoñecemento que merecen. Traballadoras que a veces teñen que traballar con medo diante de ameazas ou de agresións e que non contan con necesario amparo e protección por parte das administracións. Hoxe falamos de dignidade e a dignidade non se recorta, non se privatiza, deféndese. Galiza está a vivir un desmantelamento programado do sistema público de atención á dependencia. Non é casualidade, é unha decisión política. O Goberno do Partido Popular optou por un modelo que empobrece os servizos, que devolve os cuidados ao ámbito privado e que, en definitiva, abandona a súa sorte ás persoas máis vulneráveis. Mentres, as empresas privadas lucran co sufrimento nunha verdadeira estafa social.
Os datos son escandalosos, 2.000 persoas na Galiza a agardar en valoración polo duplo do tempo legal. 1.026 usuarias e usuarios menos no SAF no conxunto do noso país son este ano e 3.000 menos nos centros de día. E, a cambio, a Xunta desprega a miseria de axudas asistencialistas que non chegan a 400 euros ao mes cando unha praza de residencia supera os 2.000 euros de custo. Galiza é o territorio que menos inviste por persoa dependente, 1.317 euros ao ano fronte aos case 2.000 da media estatal e moi lonxe dos 2.900 que inviste o goberno vasco. E o peor é que, mentres a Xunta recorta 17 millóns de euros en 2 meses ao SAF, apenas achega 5 euros por hora para cuidar de persoas maiores e dependentes. Isto é un roubo ás persoas dependentes, un roubo aos concellos e tamén un roubo ás traballadoras que ven como a falla de financiamento e a cobiza empresarial acaban por engulir os seus salarios. En Vigo a situación é insostíbel, 2.200 persoas en lista de agarda pro SAF cunha bolsa de horas esgotada e un proceso de licitación que, se non se corrixe, vai perpetuar a precariedade. O BNG xa avisamos, non queremos un SAF de baixo custe. Queremos que se escoiten as demandas do Comité de Empresa, poñendo fin ás irregularidades na contratación, como a existencia de xornadas parciais en horario partido, recoñecendo e compensando os tempos de desplazamento, garantindo unha formación homologada e reforzando a prevención de riscos cun protocolo actualizado contra a violencia que protexa de verdade as traballadoras. Porque, tal e como clamaron as traballadoras do SAF este verán, non queremos ter que volver a lamentar ningunha morte máis como a de Teresa de Jesús no Porriño. O sucedido no Porriño debería telo cambiado todo, xa. Unha traballadora denunciou, pediu axuda e o sistema fallou. Hoxe exiximos que ante unha denuncia se aplique a suspensión cautelar inmediata do servizo. Non hai valoración técnica que valga máis que unha vida. Tolerancia cero coas agresións e non só palabras. Protocolos actualizados, avaliacións de risco en todos os domicilios e dúas auxiliares cando a situación o requira. Estamos diante dun problema de modelo. O PP quere que os cuidados volvan ao fogar, que os asuman as mulleres, que se normalice a explotación. No BNG apostamos polo contrario, un sistema público forte, con máis prazas en residencias e centros de día, con financiamento suficiente de como mínimo 20 euros por hora pro SAF e con traballadoras con dereitos, porque non hai atención de calidade sen condicións laborais dignas. E por iso a nosa moción concreta solucións e reclama responsabilidades para instar a Xunta a reverter os recortes e garantir un financiamento suficiente no SAF, para demandar unha reducción efectiva dos tempos de espera e un aumento radical da inversión por persoa dependente, exixindo máis prazas públicas e abandonando o modelo privatizador, reforzando a carteira de servizos e actualizando a normativa para garantir a seguridade e os dereitos de todas as traballadoras, para obrigar a que todos os domicilios teñan medidas de prevención, incluída a presenza de dúas auxiliares cando sexa necesario, e tamén para demandarmos que o Concello de Vigo atenda as demandas do Comité de Empresa, corrixindo de raíz a precarización nos contratos e que estude tamén a remunicipalización para que pase a estar xestionado desde o público e que se mellore tamén o control municipal para garantir a calidade no servizo e respecto aos dereitos laborais. Diante das políticas regresivas do Partido Popular fronte á privatización e ao asistencialismo, o BNG reafirmamos o noso compromiso cun sistema público de coidados robusto, xusto e universal. Non podemos resignarnos á precariedade nin ao abandono dos nosos maiores e das persoas dependentes. Ten a palabra o Grupo Popular. Gracias, presidenta. Buenos días. Bueno, pues una vez más, el BNG vuelve a mentir. Reiteran que la Xunta recorta en dependencia. Y esto es falso, es totalmente falso. Es más, la Xunta invierte en este ámbito más que nunca, mal que les pese a ustedes. Más de 600 millones de euros que se invierte en dependencia este año, un 12% más que el año pasado. ¿Y sabe usted quién recorta en cambio? El señor Pedro Sánchez, ese a quien el BNG nunca se atreve a criticar, nunca se atreve a molestar, porque debería aportar el 50% del gasto en dependencia, pero en Galicia lo hace en menos del 35%. Cada año nos deja de ingresar 250 millones de euros que irían a los dependientes y a las trabajadoras y no lo hace. Y ya acumula una deuda de bastante más de 2.500 millones de euros. Pero de esto, en esta moción, no se dice nada. ¿Y qué hace en cambio el BNG? Lo de siempre, callar. Callar y seguir apoyándole, porque le votan investiduras y leyes, aunque nos trate como si fuéramos los gallegos de segunda. Y ya sabemos, a Cataluña y al País Vasco, al que ya le ha firmado financiar el 50% de la dependencia, todo. En cambio, a Galicia, que espere sentada. Para la gente dependiente de Galicia no hay dinero. Y el BNG, por supuesto, aplaudiendo.
Claro, que paguemos los gallegos. Muy valientes, como siempre, y muy combativos con la Xunta, pero con Sánchez son ustedes totalmente mansos. Es que no hay ni una sola crítica al Gobierno central en esta moción, ni una sola crítica. Y es él el que tiene la deuda con los dependientes gallegos. Y encima piden que paguemos los gallegos lo que nos debe Pedro Sánchez. Curioso nacionalismo este, señor Iglesias. Y también piden la gestión pública de los cuidados, un top 10 de siempre del BNG. Salvo, claro está, donde gobiernan, porque ahí lo privatizan todo, absolutamente todo. Por ejemplo, en el caso de la Diputación de Lugo, donde gobiernan ustedes junto con el BNG, mano a mano con ellos. 9 residencias de mayores, todas privatizadas, las 9, el 100%. Más de 20 millones de euros regalados, según su terminología, a empresas privadas. Eso sí, ahora vienen aquí hablando de la gestión de lo público y de pureza ideológica. Piden ustedes, como siempre, lo que nunca practican allá donde gobiernan. Y con el SAF, que aquí reivindican ahora, hacen exactamente lo mismo. Por ejemplo, en Pontevedra, privatizado, 17 millones. En Santiago, 22 millones. En Cangas, 1,3 millones. En Moaña, 2,4 millones. Y así también en Bueu, en Rosal, en Tomiño, en Sotomayor. Todos ellos privatizados. Todos. ¿A quién engañan ustedes, señor Iglesias? Y también exigen que la Xunta asuma el SAF, otro top 10 del BNG de siempre. Cuando fue justamente el BNG con el PSOE, en el bipartito, quien decidió que el SAF fuera competencia de los concellos, municipal, por mucho que en Twitter diga usted lo contrario. Lo dice la ley, señora Aguiar, 13/2008, que hicieron ustedes, PSOE y BNG en el bipartito. Es competencia municipal. Perdón que yo no interrumpí cuando estaban hablando, señora presidenta. Sí, sí. Le ruego que no se interrumpan. El debate será más rico. Es decir, que hacen la ley ustedes y después critican que se aplique la ley que hacen ustedes. Hipocresía en estado puro. Y mire, la Xunta financia este servicio con 140 millones de euros cada año, un 8% más que el anterior. Así que de recortes, nada. Y ya están negociando mejoras con la FEGAMP. Pero el Gobierno central otra vez no cumple. Y de eso, reitero, en esta moción no dicen ustedes nada. Silencio absoluto. Y en cuanto al protocolo del SAF, en este caso sí que coincidimos, hace falta. La Xunta ya ofreció su colaboración técnica a la FEGAMP a través del ISGA y, de hecho, el ISGA ya está elaborando una primera versión de este protocolo. Pero a ustedes les gusta más hacer ruido y usar casos trágicos como arma política. Y mire usted, la Xunta puso en marcha también un plan de choque para agilizar la dependencia y la discapacidad, un plan que ya benefició a casi 10.000 gallegos en lo que va de año. Y, por supuesto, sin decirle a la gente cómo tiene que vivir o qué recurso tiene que tener. Eso queda para ustedes, que les encanta mandar en casa de los demás. ¿Y qué hace el Gobierno central? Atacarlo en el Constitucional y recurrirlo. Eso sí, después de copiarlo, pero a peor. Es decir, primero lo critican, luego lo plagian mal y después lo boicotean. Un disparate digno de un sainete. Y el BNG, una vez más, callado. Ni una palabra contra Sánchez, ni una crítica a este ataque a la autonomía de Galicia. Y ya que hablamos del SAF, hablemos también de lo que hace este Gobierno municipal, porque aquí tenemos otro espectáculo firmado por el señor Abel Caballero. El Concello sacó a licitación el contrato del SAF. Lo hizo mal y tuvo que anularlo. Ahora hay una segunda licitación, pero sin mejoras significativas. Eso sí, lo que no faltan son las fiestas con los mayores y dependientes para mayor gloria del alcalde y que se pueda sacar fotos. Mucho fotocall y pocas soluciones reales. La dependencia, señores del PSOE, si puedo continuar, no se atiende con globos y con orquestas, se atiende con medios, con recursos y con seriedad. Pero ustedes prefieren privatizarlo, darle así casi 90 millones de euros a una empresa y olvidarse del servicio. En resumen, y acabo ya, presidenta, esta moción es pura propaganda. Cada año la Xunta invierte más en dependencia, Sánchez recorta e invierte menos y el BNG pide que los gallegos paguemos su deuda. Nada más, muchas gracias. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas, presidenta. Mire, señora Beijón, a ignorancia dunha persona que se di licenciada en Dereito de non distinguir entre ser titular dunha competencia e delegar a xestión dunha competencia propia é cando menos sorprendente. Compre, de todas formas, responder a todos os extremos da moción presentada hoxe polo BNG. En primeiro lugar, señor Pérez Iglesias, que vostedes queran presentarse aquí como abandeirados e defensores únicos do sistema público da dependencia e dos dereitos das traballadoras
traballadoras, home, vostede sabe que esta concelleira ten traído a este pleno en reiteradísimas ocasións mocións precisamente para denunciar o desmantelamento do sistema público da dependencia por parte do Goberno do Partido Popular e para defender os dereitos das traballadoras. Por certo, traballadoras as que recibe esta concelleira cada vez que as traballadoras lle piden unha reunión ou a chaman por teléfono. En eso non me deixarán mentiras, que traballadoras aquí presentes. A diferencia, señor Pérez Iglesias, é que eu non traio público cando veño aquí a defender o sistema público de dependencia porque creo que non é o verdadeiramente importante. Miren, cos fondos que recibe do Goberno de España a Xunta de Galicia, o único que fixo a Xunta de Galicia foi facer caixa. Porque o certo é que co plan de choque de Pedro Sánchez inxectóuselle a Xunta de Galicia máis de 100 millóns de euros extraordinarios precisamente para reverter os salvaxes recortes á dependencia do Goberno de Mariano Rajoy a partir do ano 2014. Máis de 2.800 millóns de euros de recortes no sistema público da dependencia. Eso sí que é desmantelar a dependencia, señora Abijón. Mire, sabe canto aportaba o Goberno de Mariano Rajoy á dependencia? Menos do 20% do servizo. Fala vostede de que é pouco o 38%, non o 35%, o 38% do Goberno de España, porque temos que reverter os salvaxes recortes e o achazo que Mariano Rajoy lle deu ao sistema da dependencia. Eso sí, tiña a seu pai no sistema da dependencia dentro da Moncloa e eso non é prevaricar. Eso non é prevaricar. Ben, sabe que quen desmantelou o sistema público da dependencia? Precisamente o señor Mariano Rajoy. Suprimiu a cotización á Seguridade Social das coidadoras non profesionais. Demoras vostedes, a Xunta de Galicia, de máis de 369 días para valorar e recoñecer o dereito a un dependente. Mentras o Goberno de España ten inxectado casi 100 millóns de euros, como dicía, extraordinarios, ningún só euro chegou aos concellos. Ningún só euro. Mire, fala vostede de precariedade. Este concello está a licitar un contrato 24,70, un incremento de máis de 5 millóns de euros nun contrato que vai a sufragar íntegramente con cargo a fondos propios o Concello de Vigo. Sí, señora Beijón, porque mire, deses 24,70 euros, a Xunta de Galicia cos cartos do Goberno de España solamente pon 12 euros. 12 euros. Dos 24,70, 12 euros. Dos que, por certo, 7 os pon o Goberno de España e 5 os pon a Xunta de Galicia. Entón, esa é a verdadeira realidade. E máis, fíxense se vostedes están empeñados en seguir desmantelando o servicio de axuda no fogar que este verao, con nocturnidade e alevosía e aproveitando a canícula veraniega, detraeron vostedes máis de 17 millóns de euros das partidas do SAF para metelos no chequiño este precario de 400 míseros euros que lle dan vostedes ás familias para que as mulleres que somos 9 de cada 10 mulleres cuidadoras quedemos en casa coa pata... Discúlpeme un segundo. No puede ser que me pidan que intervenga e cando interveñen outros vostedes. Así que vamos a seguir con isto de que escoitamos cando falan os grupos. Sí, esa paguiña mísera de 400 euros que lle queren dar vostedes mayoritariamente ás mulleres que somos coidadoras para que quedemos na casa e saigamos do mercado laboral. Sí, a precarización dos coidados é no que son vostedes auténticos profesionais. Mire, señor Pérez Iglesias, por respeto, respondendo aos puntos que vostede propón na súa moción, infórmolle de que nós sí temos un protocolo de actuación en caso de situacións de risco para as traballadoras. Nós sí vimos aplicando dende hai moitísimo tempo suspensións cautelares do servicio en tanto que a administración titular da competencia, que é a que resolve os expedientes sancionadores, resolve definitivamente. De feito, o último caso que tuvemos no mes de febreiro comunicamos á Xunta de Galicia a situación de risco dunha traballadora por acoso verbal dun usuario e mentras a Xunta de Galicia non resolveu, que por certo tardou 5 meses en resolver, foille suspendido o servizo a esa persoa, claro que sí, nos actuamos. Despois, en canto por último, decirlle, señor Pérez Iglesias, lle rogaría que foran vostedes como grupo coherentes, porque pedir a remunicipalización deste servizo, cando vostedes levan gobernando 26 anos no Concello de Pontevedra e non nos remunicipalizaron, nin este nin ningún outro, cando vostedes gobernan en Santiago de Compostela e acaban de licitar o ano pasado un contrato para adxudicar o servicio de axuda no fogar, hombre, comecen vostedes con dar exemplo das cousas que lle piden aos demais. Moitísimas gracias. Gracias, señora concelleira.
O debate ten a palabra o Grupo do BNG. As invocacións e coherencia tamén se fortalecen dende o exercicio propio, non? Dende logo, o mesmo Partido Socialista, que non ten reparos en afiar no Parlamento de Galiza as políticas de privatización da Xunta de Rueda ou de Feixóo, son os campións das privatizacións e fan que 2 de cada 3 euros deste Concello acaben en máis de empresas privadas. Miren, en relación á intervención do Grupo Municipal Socialista, o BNG non é abandeirado único de nada. Quen ten un problema cunha visión totalizante do Pleno, do Concello e da cidade son vostedes. Si vostedes coinciden co que defende esta moción, súmense e voten a prol dela, como fai o BNG cada vez que vostedes traen unha moción e coincidimos cos termos que nela se recollen. A nós non nos moven as fobias, non, en relación a ninguén. E non sei exactamente que lle molesta da presenza de traballadoras do SAF neste pleno, que as trouxeron os seus propios pés. Ninguén as trouxo. Viñeron ao pleno porque isto é unha sesión pública. En relación ao Partido Popular, miren, a primeira forza política que exixe ao goberno español que cumpra co 50% de financiamento da dependencia en base á lei da dependencia é o Bloque Nacionalista Galego. De feito, así ben recollido no acordo de investidura como unha das condicións ao noso apoio ao goberno español. Pero vai ter que explicar o inefábel señor Abeijón como se pode gastar máis en dependencia, di el, ao tempo que hai 2.000 persoas dependentes en Galiza agardando case un ano por seren valoradas, ao tempo que neste país temos centos e millares de persoas que falecen sin recibir prácticamente ningún recurso de atención á dependencia, ou que no SAF de Vigo teñamos 2.200 persoas en lista de agarda, mentres a Xunta de Galiza se nega a autorizar máis horas de servizo. Como pode ser? Como pode ser que poidan investir máis e o que temos sexa menos servizo, menos atención, etc. E o que non puido negar o señor Abeijón é que, se gastando din eles máis, supoñemos que en beneficio desas empresas que antes eran amigas, como cambiou a CEO de algunha empresa do sector, se cadra agora son menos, o que non puido negar é que a Xunta de Galiza, a súa achega do goberno galego de recursos da Xunta ao sostemento do SAF son 5 euros hora. Eso sí que está conxelado, ¿no? A diferencia das taxas municipais. Eso sí que está conxelado. A achega do goberno do Partido Popular ao sostemento do Servizo de Axuda no Fogar, que, dende logo, en opinión do BNG, é un servizo que debe ser a espiña dorsal dun sistema público de cuidado. Sobre todo, dicímolo nunha cidade na que temos 8.000 persoas con algún grau de dependencia recoñecido, nunha cidade con 14.000 persoas maiores de 65 anos que viven soas e que precisan atención e cuidados, e as que o BNG defendemos que non se lle pode fallar. E por iso, esta moción é un apelo a fortalecer o sistema público de cuidados frente a quen quere recortalo e privatizalo. E a decisión vai estar no seu voto, na decisión que tomen a hora de levantar ou non a man en apoio desta iniciativa, que o único que quere é asegurar un dereito social. Máis nada. Rematado o debate, sometemos a votación a moción do Grupo Municipal do BNG. Votos a favor da moción? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 3 votos a favor. Traballo de cuidados con dereitos e salarios. Traballo de cuidados con 18 en contra e 5 abstenciones.
Vou dar 5 minutos de receso no pleno e voltamos en 5 minutos. Prégolle á policía local que desalose o pleno.
Reanudamos a sesión plenaria, pero antes de pasar a seguinte punto da orde do día, quero que conste en acta que as traballadoras, os traballadores, os sindicatos teñen todo o dereito do mundo a manifestar o seu malestar, a facer as reivindicacións que correspondan. O que sí que non teñen é ningún dereito a insultar. E hoxe aquí se ten producidos insultos, incluso, ademais violentos, de representantes da CIGA acercándose a concelleiros en tono amenazante. E a min me parece que eso non é democrático. Me parece que é absolutamente antidemocrático. Tamén quero que conste en acta, porque isto vai a acontecer, que a medida que nos vayamos acercando ás eleccións municipais, voltaremos a ter este tipo de comportamentos, e o teño que decir, provocados polo Bloque Nacionalista Galego. E paréceme intolerable. Así non se fai democracia. Isto é o que fan, sí, os totalitarios. Os que teñen visión totalizante non ten. Vostede a palabra, yo digo por primeira vez, non ten a palabra. Isto sí que é unha visión totalizante da política. Isto só xenera violencia. E mire, señor Iglesias, de violencia política creo que temos sobrados por parte doutros grupos políticos de ultradereita. Quizás nós, que decímonos situados na esquerda, deberíamos ter outro tipo de comportamentos. Eu espero que sexa así. E agora pasamos ao punto 8 da orden do día, moción do Grupo Municipal do Partido Popular sobre o incremento da taxa do lixo imposto pola Lei 7/2022 de residuos e solos contaminados para unha economía circular e a ordenanza municipal. Ten a palabra o Grupo Popular. Presidenta, buenos días. En primer lugar, quiero agradecer las palabras que acaba de lanzar en este pleno, en defensa, además, de mi compañero Fernando González Abijón. Desde el Partido Popular de Vigo traemos a este pleno municipal un asunto de suma importancia para los vigueses y para las viguesas y que afecta directamente a sus bolsillos. Abordábamos hace un momento el sablazo del señor Caballero a la economía familiar al disparar los impuestos municipales un 4% por tercer año consecutivo. Y ahora tenemos que hablar de otro palo a los contribuyentes, en este caso del señor Pedro Sánchez y del propio Abel Caballero, que lo han perpetrado con un recibo de la basura que se ha encarecido hasta un 49%. Pero todo lo sucedido con este impuesto también influye, y mucho, en la confianza que la sociedad deposita en las instituciones, porque la ciudadanía viguesa ha visto como su máximo representante, el alcalde, ha mentido deliberadamente. El alcalde no solo ha recurrido a su táctica habitual de buscar un culpable externo, en este caso Sogama, sino que ha ocultado toda la información posible acerca del origen de este sablazo. Ha hecho lo que mejor sabe hacer, mentir y generar confusión para que la gente ya no sepa qué pensar. Así que tendremos que invertir un poquito de tiempo para hacer un poquito de pedagogía. La enorme subida del recibo municipal de la basura empieza a gestarse en Europa, donde quieren mejorar la gestión de los residuos. Y para eso dieron hasta 15 opciones a los países que forman parte de la Unión Europea. ¿Y cuál escogió el Gobierno de Pedro Sánchez? Pues la que más le gusta a los socialistas, subir los impuestos. Así que Pedro Sánchez elaboró una ley estatal, la Ley 7/2022.
Esa ley obliga a encarecer el recibo de la basura, afectando a todos los ayuntamientos de España. Lo admite el propio Gobierno local cuando modifica el impuesto. En la primera página de este documento aprobado ya se reconoce que es necesario cambiar el contenido de la ordenanza fiscal porque hay que adaptarlo a la nueva ley estatal. Lo dice literalmente. Ante esto hubo diferentes formas de reaccionar. La de Abel Caballero fue mantenerse sumiso ante el tasazo de Pedro Sánchez. La de la Xunta fue alzar la voz ante lo que se avecinaba y, una vez más, Pedro Sánchez hizo oídos sordos y, bueno, pues no salió al rescate de las economías familiares. La Xunta sí. Salió al rescate de las economías familiares ofreciendo una bonificación del 60% a los concellos para minimizar el impacto de la subida en los recibos. ¿Y qué pasa con el 40% restante? Pues que Caballero dijo, pues que lo pagan los vigueses. Yo, desde luego, no me voy a rascar el bolsillo y así ha sido. Hace menos de un mes vimos como en nuestras cuentas bancarias aparecía un cobro de hasta 138 euros. En resumen, de los 4,1 millones que ha subido el coste de la recogida de basura para la ciudad de Vigo, la Xunta asume el 60% y los contribuyentes el 40%. Y el señor Caballero, 0 euros. Una vez más, no pone nada de su parte y se limita a recaudar, a seguir metiendo dinero en su hucha. Pero hay algo todavía más sangrante, porque Abel Caballero, a través del recibo de la basura, no está recaudando solo ese 14% del que hablaba, está recaudando más. Está recaudando concretamente 1,2 millones más, porque el concejal de servicios solicitó el pasado 31 de enero a Sogama la bonificación correspondiente y Sogama se la concedió. Aquí está el documento que lo prueba, pero el ayuntamiento no trasladó esa bonificación a los contribuyentes. Sogama no le está cobrando al ayuntamiento 108 euros por tonelada, está cobrando 95 euros por tonelada y además la Xunta ingresó al concello en abril 1,3 millones correspondiente al Fondo de Compensación Ambiental. Así que Abel Caballero está haciendo caja por detrás, valiéndose del tasazo de Pedro Sánchez en el recibo municipal de la basura. Esto es un escándalo. Y eso es lo que nos ha llevado a presentar esta moción, para informar a la ciudad, para que ustedes informen a la ciudad de cómo y cuándo van a devolverle ese dinero que le han cobrado de más, para que el Concello de Vigo siga los pasos de la Xunta y asuma con fondos propios una parte de la subida del recibo municipal, en este caso del 40%, y para que el Gobierno de Pedro Sánchez siga los pasos de otros países de la Unión Europea que han buscado otras alternativas para mejorar la gestión de residuos sin esquilmar el bolsillo de sus ciudadanos con impuestos, que, por cierto, cobran otras administraciones, en este caso los ayuntamientos. O seu tempo, logo terá 3 minutos máis se quere argumentar máis cuestións. Ten agora a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas. Quero comenzar esta intervención solidarizándome coas traballadoras do SAF que acaban de ser convidadas a abandonar o pleno. A que non hai que convidar a abandonar o pleno é o alcalde Abel Caballero, que unha vez máis abandona o motu propio nunha nova falta de respeto á cidade de Vigo. Miren, incredulidade e indignación foi o que sentiu a cidadanía este mes ao comprobar a suba desproporcionada do recibo do lixo xa nun mes de por sí complicado na economía familiar como é o mes de setembro. Suba que ven condicionada polo incremento do canon que Sogama impón aos concellos un 70% nos últimos 2 anos, e que no caso de Vigo eleva ata os 10 millóns de euros a xestión das 100 toneladas de lixo que xera a cidade cada ano. Se ven a suba deste canon de IVA da Lei de Residuos e Solos Contaminados impulsada polo Goberno de España, resposta, a súa vez, a unha directiva marco de residuos da Comisión Europea que insta aos Estados a legislar para que a taxa cubra o custe do servizo de recollida e incineración do lixo. En Galiza, atopar o equilibrio entre o que nos custa todo ese proceso de tratamento e o que pagamos é a explicación a esta suba do canon de Sogama, que é a empresa encargada desta xestión no noso país. Pois a realidade é que na cidade de Vigo o Goberno municipal optou por repercutilo directa e íntegramente no recibo do lixo aos vigueses e viguesas. E con todos estes condicionantes previos, o contexto xa está listo para que a Xunta do Partido Popular
e o goberno de Abel Caballero actúen como máis lle gusta, a política que levamos anos padecendo de botarse as culpas uns a outros coa conseguinte parálise nos proxectos para a cidade. O goberno municipal, culpando ao canon de Sogama, lembremos participada pola Xunta e por unha empresa privada como Naturgy, e a Xunta do Partido Popular, culpando da suba a lei impulsada polo PSOE en Madrid. Nin Xunta nin Goberno municipal asumen a súa responsabilidade no incremento da taxa e, finalmente, quen paga todo este despropósito, unha vez máis, é a cidadanía. Había outras opcións? Pois, por suposto, claro que había. Xa que a Xunta pode asumir con recursos propios esta suba do custe, aliviando así a factura que pagarían os concellos. E o Goberno municipal tamén pode optar por amortizar esa suba coa inxente cantidade de remanentes dos que dispón, minimizando xa de por sí a injustificada suba do 12% que aplican aos petos da cidadanía co incremento das ordenanzas fiscais por terceiro ano consecutivo, entre elas a da taxa da recollida do lixo. Mais se uns e outros prefiren xogar o patadón para diante pensando que acadan algún rédito político. Miren, o Goberno municipal, por non facer, non fixo nin a bonificación do 65% da parte variable da taxa do lixo, a cal anunciaron aplicarían de oficio para aqueles fogares onde resida xente que empregasen o contedor marrón, ou usasen o punto limpo, ou que empregasen o servizo de recollida de enseres. Incumplen as vosas mismas ordenanzas fiscais nin os anuncios que fan, que iso tampouco, por outro lado, tampouco é nada novo. E no BNG, que é o que defendemos? Pois mira, se certamente o que se busca é o equilibrio económico no tratamento do lixo, a sostenibilidade e a reducción de residuos, o problema é o propio modelo obsoleto, caro e contaminante da actual Sogama. E por iso propoñemos unha emenda de sustitución a esta moción, instando ao Goberno municipal a, por unha parte, constituir un grupo de traballo e elaborar un estudo de cara a poñer en marcha un modelo alternativo a Sogama para a xestión dos residuos da cidade baseada na reducción en orixe, a recollida selectiva, a reutilización, reciclase e compostase, avaliando a posibilidade do seu desenvolvemento mancomunado con outros concellos da contorna metropolitana de Vigo. 2. Aplicar con carácter retroactivo nos recibos librados este exercicio fiscal 2025 pola taxa do lixo, aplicando con todos os seus efectos as bonificacións da vixente ordenanza fiscal, esa mesma que vostedes están incumplindo non aplicando esa bonificación do 65%. 3. Modificar de cara ao exercicio 2026 a ordenanza fiscal reguladora das taxas da recollida de lixo, establecendo tramos per cápita na fixación da cota variable, incrementando o coeficiente de aplicación para as vivendas de uso turístico, incrementar a bonificación para comportamentos responsables até o 75%, alargar a aplicación de bonificación en atención ás condicións socioeconómicas dos fogares e reducir o custe aos locais comerciais de menos de 50 metros cuadrados. Todas estas medidas que propón o Bloque Nacionalista Galego, todas estas propostas, van encamiñadas á búsqueda de alternativas máis xustas e sustentables e afastándonos das disputas partidistas interesadas do Goberno municipal e a Xunta ao que nos teñen acostumados. Moitas grazas. Antes de pasarlle a palabra ao Grupo Socialista, señor concelleiro, teño que aclarar que a quen se convidou a abandonar o pleno e ao sindicato irmán do BNG, a CIGA, que estaba usando violencia verbal, por certo, promovidos por un home, nin siquiera polas sindicalistas da CIGA, por un home, para que quede claro que as mulleres non estaban levando a voz cantante do insulto e a descalificación. Neste pleno non imos consentir esa forma de violencia verbal que queren vostedes impregnar na sociedade. Non o imos a consentir. Ben, ten agora a palabra o grupo. E, por certo, señor Iglesias, vostede lle falta moito para poder presidir este pleno. Cando vostede poida... Non, xa o decidiron. Xa o decidiron. Sí, a ver, silencio. Non necesito que ninguén me defenda. Xa sei que homes como vostede, as mulleres, nos consideran un accidente, claro que o sei. Ten a palabra o Grupo Socialista.
Hablaba la representante del Partido Popular de confianza ciudadana. Voy a hacer mías unas palabras que me decía una persona después de escucharla en un vídeo influencer de este fin de semana. Me decía, y hago mías estas palabras, es increíble cómo se puede defender con tanta convicción algo que sabe que es falso. Lo voy a demostrar en 3 argumentos. En primer lugar, ¿quién hace caja con el canon de Sogama? ¿Quién hace caja con la basura? Miren, el gráfico es significativo. Vigo pagará 10,2 millones de euros este año a Sogama. Entidad, sociedad pública autonómica que tiene unas pérdidas acumuladas de 9,9 millones. Es decir, lo que va a pagar Vigo sirve para limpiar las pérdidas que tiene Sogama. Así se entiende que el presidente de Sogama venga a esta ciudad a intentar defender y a intentar convencernos de que el canon de Sogama está bien y es un canon reducido. Pero es que todavía hay más, porque los vasos comunicantes siguen corriendo. Sogama ingresa en la Xunta 15 euros por tonelada, con lo cual está claro quién hace caja. Primero Sogama y después la Xunta de Galicia. Presupuesto de ingresos de la Consellería de Medio Ambiente. Ahí están 12,5 millones de euros consignados del impuesto sobre residuos que deposita Sogama y que paga Sogama a la Xunta de Galicia. Esa es la primera demostración de que esto es una estafa política. Por lo tanto, lo que está haciendo el Partido Popular es defender ser funcionario no de los vigueses, no de la ciudadanía, ser funcionaria del propio Partido Popular. Eso es lo que les debía caer la cara de vergüenza. Segunda idea que quiero poner de manifiesto. Canon de Sogama, año 2023, 61,71 euros. En el año 24, como había elecciones, subieron un poquito primero y subieron a 74 y después de las elecciones a 96 euros. Ya una primera y una segunda subida en el año 2024. Y en el año 2025 dijeron, subida a 118 euros, pero vamos a bonificar un poquito y vamos a bajar a 104,50 euros. Ese canon bonificado al que dicen que nos acogimos, claro que sí, claro que nos acogemos para que la ciudadanía no tenga que pagar más. Porque ese canon está condicionado a que se reduzca el volumen total de toneladas, lo dice Sogama, que se reduzca el volumen total de toneladas que manda la ciudad a Sogama. Por lo tanto, ojo, que todavía Sogama nos puede decir, no, donde dije 104 son 118. Segunda mentira del Partido Popular. Mire, el Fondo de Cooperación Local se ha incrementado, sí. En esa ensalada de cifras que ustedes hacen del 60% está el Fondo de Cooperación Local. Pero ¿saben lo que ha hecho el Partido Popular? No descontar la población que no envía residuos a Sogama, es decir, Nostián y el Barbanza. Con lo cual, Sogama y la Xunta de Galicia nos deben todavía 300.000 euros que no recibe esta ciudad en compensación. Si tienen en cuenta la población que deposita residuos en Sogama, tienen que descontar la que no deposita residuos en Sogama. Por lo tanto, la realidad es que estamos pagando 104,5 euros por tonelada enviada a Sogama. Por lo tanto, los números están claros. La ensalada de cifras, de letras que hace el Partido Popular es la que no está clara. No lo entendió ni su portavoz cuando bajó a hablar con los funcionarios a que le explicasen el tema. No lo entiende la portavoz del Partido Popular en este pleno, que tampoco sigue sin entender de qué va esta cuestión. Lo que sí que está claro es que pagamos más de 4 millones de euros a Sogama este año. Esos más 4 millones de euros es la caja que está haciendo Sogama. Esos 10 millones de euros, 10.241.000 euros que pagaremos en 2025 Sogama, es lo que está haciendo Sogama como caja para limpiar su ineficiencia, sus pérdidas de 9,9 millones de euros acumuladas y publicadas en las cuentas anuales depositadas en el registro mercantil. Cuentas que son públicas y de las que además de esos 10 millones de euros todavía va a ingresar en el presupuesto de la Xunta de Galicia ingresos adicionales que se callan, que dicen que no es un impuesto que tienen recaudado por la Xunta de Galicia. Tercera falacia del Partido Popular. Mire, es que donde gobiernan suben la tasa de lixo. Hay que ir a Pontareas. Subida de un 85% la tasa de lixo. 154 euros en Pontareas, que no tiene ni los kilómetros ni el servicio que tiene esta ciudad. Por lo tanto, 85% más en Pontareas. Y ya lo del bloque ya tiene también tela, porque donde gobiernan Pontevedra, 131 euros sin revisar todavía la tasa. 131 euros. Vayan a Madrid también, que donde sube también el Partido Popular, pero volvemos a Galicia. Bueu, Cangas y Moaña, 126 euros. Más que el recibo medio en Vigo, que es de 123 euros. Por lo tanto, los números están claros y la cuestión está clara. Los bulos son los del Partido Popular. Si baja Sogama,
nosotros bajamos al día siguiente el recibo de lixo. Realizou o Gracias. seu tempo. Gracias. Ten agora a palabra para pechar o debate o Grupo Popular. Gracias, presidenta. Bueno, pues empezando por el BNG, tengo que recordarle que las enmiendas se presentan para aportar algo que mejore lo que se propone y no para deshacer una moción y presentar otra propia como alternativa. Ya se lo dije en el último pleno y se lo vuelvo a repetir, que aquí no estamos para comprar el programa electoral del bloque. Y señor concelleiro del bloque, si mandamos, supongo que habrá sido un error, solo 100 toneladas a Sogama, no tendríamos el problema del que estamos hablando en este momento. Creo que le han faltado algunos ceros. Respecto al PSOE, señora Neiros, pues le tengo que dar las gracias, primero por seguirme en redes sociales, creo que está bastante preocupado, y segundo, porque su intervención ha servido para refrendar todavía más que le estamos diciendo la verdad a la ciudadanía. No ha desmentido usted ni uno solo de los datos que he aportado. ¿Y por qué no lo ha desmentido? Pues porque no puede. Se ha ido usted por los cerros de Úbeda. Lo que está claro es que nos han metido un sablazo en el recibo municipal de la basura y ustedes ni aclaran ni aportan nada. El único dato que se puede rescatar de su intervención es, efectivamente, que el coste de la gestión de los residuos se ha incrementado en 4,1 millones en Vigo. Pero eso no es ninguna revelación porque ya se sabe desde hace meses. Porque, como reconocen ustedes en un documento oficial, ese aumento se produce al tener que adaptar la ordenanza fiscal a la Ley 7/2022, la ley del Gobierno de Pedro Sánchez. Y no lo decimos nosotros, lo dicen ustedes al modificar su impuesto. Pero tampoco ha dicho usted cómo se paga ese aumento. Se calla que en esos 0,41 millones la Xunta paga el 60% y el resto lo pagan los vigueses. Y el Concello pone 0 euros por la negativa de Abel Caballero a asumir parte del sablazo que nos mete Pedro Sánchez. Y tampoco ha podido desmentir que estén haciendo caja, porque este documento oficial firmado por el concejal de Servicios es incontestable. Este documento, señores. Esto es incontestable. Se han acogido al canon reducido y no están pagando 108 euros por tonelada, como está diciendo. La diferencia se la quedan. Están ingresando 1,2 millones de euros más. Son ustedes quienes cobran y son ustedes quienes se quedan con ese dinero que luego no pagan a la gestora de residuo. Mira que tienen cara dura. Y no diga que en Ponteareas es mucho más caro que en Vigo. Primero, porque han cogido la parte más alta de Ponteareas en el casco urbano y lo han comparado con una media ficticia que han conseguido aquí en Vigo. Y además, les recuerdo al PSOE... Realizou su tiempo, señora portavoz do Grupo Popular. Rematado o debate, sometemos a votación esta moción do Grupo Municipal do Partido Popular. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda rexeitada por 18 votos en contra, 5 a favor e 3 abstencións. Pasamos ao punto 9 da orde do día. Moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a axilizar as autorizacións dos proxectos pendentes solicitados por este Concello. Antes de iniciar a moción, de verdad, prégolle silencio, porque molesta moitísimo aquí os susurros. Escoítase absolutamente todo o que din aquí. Debe ser que ten unha acústica especial este sitio para a presidencia. Así que prégolles que manteñan o silencio para que poidamos escoitar. Iniciamos o debate co Grupo Socialista. Grazas, presidenta. Vamos a empezar retrotraéndonos un pouquiño no tempo. A partires do mes de xuño do ano 2007, a cidade de Vigo pasou nun período de desgoberno e de mala xestión por parte dos anteriores gobernantes a unha nova época de reforzo das señas de identidade propias, baseadas na recuperación do orgullo de cidade, de contar en Galicia, de ser a primeira cidade de Galicia en todos os ámbitos e tamén
e, sobre todo, pasou a exercer o liderazgo en Galicia, facendo realidade o dito de que se lle vai ben a Vigo, lle vai ben a Galicia. Dende o ano 2009, cando entrou o goberno do Partido Popular na Xunta, e ao longo destes últimos 16 anos, o goberno da Xunta de Galicia distinguíose por castigar a Vigo e aos seus cidadáns. Este castigo, este abandono de atención a esta cidade e aos seus habitantes por parte do goberno do PP, así como o relato dos agravios con Vigo pola falla de investimentos que estáse a dar ano tras ano, materialízase na débeda histórica que a Xunta mantén ca cidade. Máis de 3.025 millóns de euros contando os 400 e pico millóns de euros do Hospital Álvaro Cunqueiro, unha cantidad de 3.025 millóns que nos correspondería por o 11% de porcentaxe da poboación. A todo este abandono das políticas de investimentos hai que engadir as trabas permanentes, os atrancos que a Xunta impón as iniciativas que o Goberno de Vigo, presidido por Abel Caballero, a todas as iniciativas ou proxectos, dicía, que presenta o Goberno de Vigo e que precisan ser aprobadas polo Goberno galego. Poderían citarse moitos exemplos desta política de obstaculización. Algún exemplo máis sangrante, a paralización dun proxecto tan emblemático que se deu como as rampas da Gran Vía na súa segunda fase. Isto dá medida de ata onde chega a inquina a Xunta do Partido Popular con Vigo. A onde chegan os atrancos que a Xunta do PP impón as iniciativas que o Goberno de Vigo e as inversións que o Goberno de Vigo quere facer para mellorar a calidade de vida das veciñas e veciños da cidade. Lembremos que era unha afección nesas rampas arquitectónica de algún edificio da manzana onde se iniciaban as rampas sobre a visión ou a vista dun edificio. Un verdadeiro sinsentido. E tamén lembrarán vostedes que tivo que ser unha decisión xudicial, unha decisión do Tribunal Superior de Xusticia de Galicia, a que finalmente autorizase esta histórica actuación, e da cal xa coñecen todas e todos vostedes o resultado. Máis de 2,5 millóns de usos anuais entre os dous tramos. E con algún punto na sentenza moi destacable, como que lle di ao Departamento de Patrimonio da Xunta de Galicia que é imprescindible que a denegación viñera determinada polos criterios marcados desde os bienes catalogados e non como se fixo examinando o proxecto. A Xunta mira o proxecto, é de Vigo, é bo para a cidade, é bo para os cidadáns. Non, pero eu lle digo por isto que non pode ser. O sea, incumprindo a lei. A día de hoxe, esas trabas seguen a darse nas autorizacións que o Goberno remite á Xunta para a súa aprobación. Eses atrasos nas autorizacións mantéñense e nos preocupa o horizonte inmediato para poder desenvolver proxectos vitais para esta cidade. Proxectos que van a facer que as veciñas e os veciños de Vigo teñan máis calidade de vida no seu día a día. Proxectos como a rexeneración da praia do Bao, proxecto que está pendente dun informe da Xunta de Galicia dende hai máis de 3 meses. E a Xunta ten que facer este informe porque ten a competencia da xestión do litoral en exclusiva dende 1 de xullo deste ano. Cando foi a Costas, en un mes o tramitaron o puxeron a exposición pública. Unha vez que a Xunta se fixo cargo da antigua labor de Costas, levamos 4 meses e seguimos esperando. Grazas. Gracias, señor concelleiro. Ten a palabra o Bloque Nacionalista Galego. Grazas, presidenta. Señor Pardo, en Vigo sí que somos ben coñecedores do trato que a Xunta do Partido Popular dá a maior cidade de Galiza. En infinidade de ocasións trouxemos estes plenos os continuos agravios e a constante maltrato que o Goberno galego dá a Vigo. Inversións insuficientes, recortes nas políticas e infraestructuras educativas,
recortes na atención sanitaria na área de Vigo co conseguinte colapso da sanidade pública, proxectos e convenios paralizados ou guardados no caixón. Temos infinidade de exemplos unha longa listaxe ao longo destes 18 anos do goberno do Partido Popular. E sí, señor Fon, temos votado con vostedes cando estamos de acordo en denunciar estes agravios, non temos fobias. Pero no BNG tamén sabemos que as causas de todos estes bloqueos e faltas de inversións non teñen un único culpable. A incompetencia e o desleixo da Xunta é a principal. Deso non temos dúbida, pero non é a única. A cidadanía de Vigo coñece perfectamente que o goberno municipal ten tamén culpa de que moitos dos proxectos esenciais e necesarios para a cidade non saen adiantes porque vostedes levan anos cómodos nesta estrategia continua de confrontación coa Xunta. E cabe facer un análise máis profundo da realidade que acontece nesta cidade para darse conta de que non en poucas ocasións as contadas veces que a Xunta quere invertir en Vigo, as contadas veces que quere invertir, e precisa a colaboración do goberno municipal, este goberno tamén gusta de poñer paus nas rodas por puro interés e rédito político. Proxectos e convenios que serían positivos para a cidade e non ven a luz porque Xunta e Concello Xunta non saben ou non queren, igual é que non queren, chegar a acordos. E temos infinidade de exemplos desta falta de entendemento interesada. Os anos que tardaron en chegar a un acordo para a construción do Instituto de Navia, a área metropolitana e a súa mobilidade, rutas aéreas, a remodelación das obsoletas pistas de atletismo que nunca chegan, a rehabilitación de inmobles do Casco Vello ou a recente inversión paralizada no proxecto de rehabilitación dos edificios dos antigos xulgados da Rúa Lelín para a construción do centro de asociacionismo. Poden vostedes explicar aquí en que beneficia a cidade que bloqueen este proxecto que tiña comprometido fondos propios da Xunta e máis fondos europeos, retirando a licenza de obra que xa tiñan concedido meses antes e judicializando estes enfrontamentos para ver quen é o propietario dos terreos, señor Pardo? Pode justificalo? Dicía que era opacidade. Por que bloquean isto? Entenderíamolo se vostedes tivesen un proxecto e unha partida orzamentaria. Pero a súa alternativa ao proxecto é a nada. O non polo non. Nin as infografías aos que nos teñen acostumados e que logo só quedan no papel. Neste caso, nin iso. O que sucede é que vostedes viven cómodos instalados nesa confrontación constante, pensando que gañan algo, pero quen perde é Vigo. E a pesares disto, nós non compartimos a súa política do cando hortelano, pero no BNG sí que somos coherentes e imos denunciar o bloqueo de proxectos e a falta de transparencia de fondos por parte da Xunta de Galicia ao Concello de Vigo. Desde o BNG queremos deixar claro que compartimos a preocupación por esta situación. E, de feito, levamos anos reclamando que a Xunta do Partido Popular non atenda as necesidades desa cidade. Pero Vigo non pode quedar atrapado nun xogo de reproches entre Partido Popular e PSOE, porque a veciñanza non quere excusas senón servizos públicos que funcionen e infraestructuras que se executen. No BNG compartimos que este goberno reclama a Xunta de Galiza a axilización dos proxectos pendentes, mais lamentamos que nesta moción haya unha falta total de autocrítica, señor Pardo. Nós tamén exiximos que o goberno municipal cumpra coa cidade e axilice os diferentes proxectos que ten 1000 veces prometidos nos diferentes barrios e parroquias e que non precisan de convenios nin achegas doutras administracións, polo que son responsabilidade única e exclusiva do goberno municipal. Proxectos como a piscina e a biblioteca de Teis, o aparcamento e o pabillón en Matamá, o acceso ao colexio párroco Don Camilo en San Andrés, ou a mellora das instalacións deportivas e culturais, entre outras, non puden justificarse con máis excusa porque son vostedes os únicos culpables de que non se leven adiante. Prégolle silencio, de verdade, ao Grupo Socialista. Entendo que é difícil, pero calma, serenidade. Ten a palabra o Grupo Popular. Grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas novamente. Unha vez máis, o Grupo Socialista intenta construir un relato que non encaixa coa realidade. Pretenden acusar a Xunta de Galicia de bloquear investimentos en Vigo, cando son vostedes, desde este mesmo Concello, que levanos paralizando ou atrasando proxectos fundamentais para a cidade. Os feitos son claros. Vigo ten hoxe máis de 375 millóns de euros en proxectos da Xunta en marcha e outros 70 millóns bloqueados polo propio Concello. Esa é a realidade. A Xunta aposta por Vigo, mentras o goberno local non colabora, non responde ou non permite avanzar.
En vivenda, Vigo é a cidade galega que máis recibe investimento público. En Navia hai 248 millóns comprometidos, con 18 bloques en construción. Ademais, están previstas máis de 3.500 vivendas nos ámbitos do Fimático Ramón Nieto e o Consorcio do Casco Vello. Leva 90 edificios rehabilitados e 130 vivendas co obxectivo de recuperar un barrio histórico que vostedes deixaran degradarse. En infraestructuras falamos de realidades, non de promesas. Está a marcha a urbanización da ETEA con 4,3 millóns de euros, rematouse a reforma de Pereiro Valadares con 2 millóns, estamos a piques de ver finalizada a segunda fase da Avenida Galicia, cun investimento de 7 millóns. A senda de Beiramar xa inaugurada, a de Vigo a Ramallosa, que está en tramitación, e saben ben que a estación intermodal xa supera os 18 millóns investidos con preto de 2 millóns de pasaxeiros ao ano. En educación e sanidade tampouco hai discusión posible. O novo IES de Navia, con máis de 19 millóns, que o proxecto xa está listo para licitar este ano, o Paz Andrade, que está en obras, e o Manuel Antonio, que segue pendente de licencia municipal. E a sanidade, pois tamén avanza. O novo centro de saúde Olimpia Valencia, que estará rematado a finais deste verán, o centro 24 horas do Álvaro Cunqueiro, que xa leva funcionando desde decembro, e a reforma do déficit da gota do leite, que estará prevista para finais deste ano ou para inicios do 26. E todo isto, mentres tamén o Teatro Fraga xa está en rehabilitación cun investimento global de máis de 21 millóns de euros. E fronte a este esforzo da Xunta, que fai o Concello? Pois bloquea os proxectos como o PSU da ETEA, con 8,5 millóns, ou o Centro de Asociacionismo da Rúa Lalín, paralizado pola retirada da licencia, agora en litixio, como xa pasou co catastro, que rexeitou inscribir o inmoble ao nome do Concello. Debo dicirlles en mala noticia, todo apunta que os tribunais volverán darnos a razón. Pero mentre se discute quen asina, quen perde son as máis das 70 asociacións veciñais que poderían estar facendo uso dun espacio público equipado cun proxecto xa contratado por máis de 12 millóns de euros. E o caso máis escandaloso, o túnel del Duallen. A mesma conselleira Martínez Allegue comprometeu os 17 millóns por escrito, como lle pediu o alcalde, pero non é resposta municipal. Levan 7 anos parados e é falso que falten permisos. A realidade é que o proxecto está listo para comenzar. O diñeiro está, só falta que o Concello espabile por responsabilidade con esta cidade, por responsabilidade por Vigo. En canto a rampas de Gran Vía, que vostede menciona nesta moción, señor Pardo, pois non menos que un caso simbólico. Levan anos de anuncios, pero o proxecto da fase 1 foi enviado á Xunta o 11 de setembro. E agora piden resposta en 2 semanas. De verdade teñen vostede a osadía de falar de paralizacións alleas? Imos a falar en serio. Voulle decir cal é a raíz do problema, as licenzas. Segundo os datos do propio sector, o Concello de Vigo tarda unha media de 11 meses en conceder unha licencia de obra. Un atraso que desespera a promotores, empresas, centros e incluso a administración autonómica. Ese é o verdadeiro problema estrutural, non as excusas que vostedes traen hoxe aquí. En canto á Praia do Vao, claro, xa estaba vostede tardando. A Xunta ten a competencia do litoral dende un de suyo, sí, fai 2 días. O proxecto carece de informe de viabilidade urbanística, o sabe, o ten aquí, en resposta do Ministerio. Falta a solicitude de autorización do parque, non consta a solicitude de informes de auga de Galicia, patrimonio, 4 aquí, desviacións. Houbo alegacións ata o xuño do 2025. Vamos, que o expediente está incompleto. E por se aínda queda dúbida, imos facer unha lectura en común, para que todos os que estamos aquí, os que nos están escoitando, entendan ben isto. Mire, o investimento da Xunta de Vigo supera os 400 millóns de euros. Esa cifra é prácticamente o mesmo orzamento total anual do Concello do Vigo para o ano 2025. A diferencia é que a Xunta construe proxectos concretos en vivenda, en educación, en saúde, en infraestructuras, en mobilidade. O máis grave deste Concello, xa o dise na intervención anterior, só se executa o 30% que levamos no informe trimestral de Xuña. Nunca houve tantos cartos e nunca se fixo tan pouco. Resumo, a Xunta está a cumprir con Vigo. O Concello nin executa, o SEM nin deixa executar o dos demais. Vostedes con esta moción só buscan, que buscan? Confrontar, como sempre, pero o tempo de propaganda de verdade está totalmente egostado. Necesítase vontade política e humildade, porque a Xunta realmente está a cumprir con Vigo. Creo que os vigueses merecemos responsabilidade co que presentan neste pleno e non discursos baileiros como este. Moitas grazas. Palabra para pechar o debate o Grupo Socialista. Grazas, presidente. Mire, señora concelleira, isto de relatos que non encaixan ca realidade, a inversión da obra pública na cidade de Vigo, xa que di que os promotores están preocupados, triplica o resto das cidades galegas. Triplica.
a pesar do que vostedes di da lentitude. E cando nos falan de obras en colexio, recorden que acabamos de gastar 600.000 euros no colexio e Celso Emilio Ferreiro, coa competencia da Xunta de Galicia, que non fixo nada, a pesar do risco estrutural do colexio. Vostedes si fala moito do Teatro Fraga, que lle regalaron a Diputación e a Xunta de Galicia 9 millóns de euros. Mire, isto é moi sinxelo. Mellora da parcela dos CEI Mestre Goldar, 3 meses. Peatonalización e acceso á ermita da Guía, 4 meses. Enviada a Patrimonio da Xunta en maio de 2025. O que vostede fala dunha obra importantísima como o túnel del Duallen, enviado a Patrimonio. Por si vostedes pensan que Patrimonio só é arqueoloxía, estamos pendentes dun informe sobre o olivo e os páxaros, dende o 14 de novembro de 2024. A nova grada do Mundial se lle enviou recentemente a Patrimonio, igual que as rampas de Gran Vía, e o alcalde o que dixo é: debían de facer en un plazo de 15 días para poder axilizar as obras, para podelas quitar. Para todas outras obras, como o muro da finca Mirambel, o vigo vertical de Juan Ramón Jiménez, as rampas do Paseo de Granada, a Rúa Serafín Avendaño, hubo obras entre 5 e 8 meses de espera. Eso é a media que nos fai a Xunta de Galicia. Eso é o que se sigue dando. Que para poder sacar os proxectos, cada vez que se envía a Patrimonio, hai que contar con un prazo de entre 5 e 8 meses de prazo. Señores do BNG, son coñecedores dos agravios? Coño, que pouco demostran ca súas votación. A verdad é que se son coñecedores dos agravios da Xunta, eu lles digo que nesta moción o non votar a favor é branquear o Partido Popular. Non estamos cómodos con unha lea de enfrentamento entre a Xunta e nós por os prazos. Estaríamos cómodos cas obras acabadas. Aí sí estamos cómodos, porque por eso as facemos. Para eso as facemos. A piscina de Teis en marcha, a biblioteca de Teis en marcha, a aparcamento de Matamá en marcha. Finalizou o seu tempo. As 3 obras. Grazas. Eu quería sinalar, sin ningún ánimo de entrar no debate que xa o fixeron os voceiros do grupo, que realmente hai moitísimo malestar cidadán, porque é certo que os informes de patrimonio histórico da Xunta de Galicia son intolerables. Intolerables. E non é que afecten soamente as obras deste concello, que claro que afectan, sino que afectan a obras de persoas individuais desta cidade, a moitas que ven como con desesperación, como cando chaman a patrimonio histórico en Pontevedra, lles dicen que o seu proxecto está no montón e que aínda non chegou. E poden ter pasado meses e meses. E, polo tanto, negar a realidade, pois tampouco parece que sea aceitado. Sobre todo porque a xente se critica moitísimo a tardanza. E non o critica este concello, o critica o Concello de Pontevedra, o critican os concellos do Partido Popular nesta provincia, o critica o Concello de Bueu, de Moaña, de Cangas, todos os concellos, porque certamente hai un problema grave que deberíamos intentar resolver e non se pode negar, porque é innegable e é así. E aseguro que a min me chegan a Concellería de Patrimonio Histórico dúcias de queixas, porque non avanzan os seus proxectos que precisan dos informes de patrimonio histórico. E é grave, e é así, e hai que resolvelo, Por lo tanto, vou a someter a votación esta moción e espero que tomemos conta porque é polo ben da cidadanía, da xente
individual, que perde moito cando se retrasan os seus proxectos. Votos a favor desta moción do Grupo Socialista do punto 9. Votos en contra. Abstencións. Queda aprobada por 16 votos a favor, 5 en contra e 3 abstencións. Pasamos ao punto 10 da orden do día. Moción do Grupo Municipal Socialista instando ao Ministerio de Sanidade a que adopte a decisión de manter a Vigo como sede oficial para a celebración do exame MIR. Ten a palabra o Grupo Socialista. Gracias, presidenta. Bos días a todos e a todas. Preguntaránse por que traemos de novo esta moción a pleno e é moi fácil saber de que lado está o Partido Popular de Vigo. Si está do lado da cidade e dos aspirantes que se vayan a examinar de MIR ou está do lado que lle ordena a Xunta de Galicia. Ou mesmo máis fácil, saber se están en contra de Vigo e saber se o seu desexo é xerar gastos e incomodidades aos aspirantes a MIR. Sí, porque no último pleno deste Concello o Partido Popular votou en contra de que esta ciudad fose sede dos exámenes MIR. Señores do Partido Popular, porque na Comisión de Sanidade, Política Social e Emprego do Parlamento de Galicia tamén votaron en contra. Vostedes dirán que presentaron unha iniciativa e que votaron a favor, pero a súa iniciativa era unha patraña. Non imos hoxe a repetir o que implica celebrar os exámenes MIR en Vigo. Imos explicar de novo que solucionar este problema pasa por dous responsables. O conselleiro de Sanidade, que ten que rectificar formalmente a postura adoptada o pasado mes de xulio e facer a solicitude en forma. E a ministra de Sanidade, que debe aceptar a proposta do conselleiro. O alcalde dixo, por activa e por pasiva, responsabilidade de ambos. Pero vostedes queren ocultar unha e outra vez o erro cometido polo conselleiro. Por este motivo, esta moción é simple e sinxela. E agora que parece que tanto a ministra como o conselleiro empezan, insisto, a rectificar, hai que conseguir que isto se faga realidade e que se acelere esta rectificación. Pero se o Partido Popular de Vigo non acepta esta proposta, sumarase o clan anti-Vigo do conselleiro de Sanidade, anti-Facultade de Medicina, anti-CIS Olimpia Valencia, porque xa non vai a ser CIS, etcétera, etcétera, etcétera. Porque se non votan a favor e negan o que lles acabo de decir, cal é a razón de opoñerse? Vou adiantarme a algo que podan decir. O Partido Popular sigue con un dos seus mantras e di que foi unha decisión que se tomou sin diálogo cas comunidades autónomas. E isto non é certo. O Ministerio levou unha proposta á Comisión Nacional de Recursos Humanos do Sistema Nacional de Saúde, que é un órgano reglado do que forman parte as comunidades autónomas. Pero para que exista un diálogo, señores do Partido Popular, teñen que falar dous. Outras comunidades autónomas que mantiveron un diálogo, o Ministerio ou a ministra, como queiran, escoitounas e aceptou as súas formulacións. No caso de Galicia, o responsable de Sanidade calou. Como vai existir un diálogo se unha das partes non quere falar? Mo poden explicar? O Partido Popular tamén dirá que a Xunta reaccionou solicitando un fronte común nunha carta. Non. O Partido Popular o que pretende é que os demais tapemos as ineficiencias do conselleiro. Ou quizás o conselleiro non quera a solución. Non sei realmente cal é a verdade. Porque se realmente queren sumar forzas, este é o momento de facelo, apoiando esta moción. Se non, estaremos a falar de outra patraña máis do Partido Popular. Porque esta iniciativa non ten trampa. A emenda do Partido Popular, sí. Porque non vale con que o conselleiro envíe unha carta á ministra protestando. O conselleiro ten que rectificar a postura que mantivo na citada comisión. O conselleiro ten que presentar alegacións
en defensa de Vigo, como fixeron outras comunidades autónomas e como expliquei con detalle no pasado pleno. Insisto, para que se entenda a diferencia, as demais comunidades autónomas alegaron defendendo as súas cidades e conseguiron o seu obxectivo. Galicia, o Conselleiro de Sanidade, o PP, non o fixo. Hoxe sabremos se o Partido Popular de Vigo quere defender a esta cidade ou non. E o noso refraneiro é moi sabio, señores do Partido Popular. Obras son amores e non boas razóns. E se queren, para o conselleiro, o que cala otorga. Teríamos moito máis. Nada máis e moitas gracias. Grazas. Grupo do BNG. Sí, grazas. Moi bo día. O día 12 de setembro trouxeron a este pleno unha moción ao Partido Socialista na que lle pedían ao Ministerio de Sanidade que recupere a cidade de Vigo como sede dos exames MIR. Aprobamos esa moción co voto favorable do BNG porque estamos de acordo con esa reclamación. Uns poucos días despois, no día 19, tanto o PP como o PSOE levaron esa mesma petición ao Parlamento de Galiza e cada partido votou en contra da iniciativa do outro partido. As dúas iniciativas pedían o mesmo, pero o PP votou en contra da do PSOE e o PSOE votou en contra da do PP. O titular dun xornal galego foi moi claro. Dicía así, PP e PSOE fan a mesma proposta polo MIR en Vigo, pero vótanse en contra. E foi aprobada a iniciativa do PP e non a do PSOE, e as dúas tiveron o voto a favor do BNG porque, lóxicamente, estaban pedindo exactamente o mesmo. O que non ten lóxica é que agora volvan a traer aquí este pleno, son uns días despois, outra vez a mesma petición para que volvamos a aprobar, porque vamos a votar outra vez o mesmo. Por terceira vez, no mesmo mes, en dúas institucións diferentes, van sair aprobadas iniciativas similares. E é difícil de entender que é o que se pretende con esa insistencia en bucle, dicindo no texto da moción nesta ocasión que queren facer un debate serio e rigoroso. Por que non fixeron un debate serio e rigoroso o día 12 de setembro neste pleno? Por que non fixeron un debate serio e rigoroso o día 19 no Parlamento de Galiza? Que é o que lles impedía facer ese debate serio e rigoroso? Entendo que non o fixeron en ningunha desas ocasións e tampouco hoxe, porque realmente non hai debate, estamos todos de acordo. O único que queren aquí é crear un capítulo máis deste enfrontamento PP-PSOE, PSOE-PP, ao que pensan que lle quitan tanto rédito. E, por suposto, porque a ministra de Sanidade non é do Partido Socialista, porque se fose do Partido Socialista, os concelleiros do PP non terían sobre a mesa este tema, nin sería un tema escollido polo alcalde tantas veces para enviar aos medios de comunicación. O resultado deste enfrontamento inútil é que están baleirando de contido e de sentido este pleno, que é a institución na que está representada a vontade popular da cidadanía viguesa. Isto e non a participación do público, que este pleno é aberto ao público, é o que degrada a democracia. Miren, todos os partidos con representación no pleno do Concello de Vigo e no Parlamento de Galiza opinamos o mesmo. Queremos que o Goberno rectifique e faga que Vigo sexa sede dos exames MIR. Xa está aprobado no Concello de Vigo, xa está aprobado no Parlamento de Galiza. Do que non falaron en ningún momento, nin falan agora outra vez, a pesar de que estamos falando de que hai que facer un debate serio e rigoroso, é do que realmente lles preocupa as persoas que, unha vez superado o exame MIR, empezan a formarse como médicas e médicos especialistas. Porque o que a elas e a eles lles preocupa é, en primeiro lugar, as súas condicións de aprendizaxe e de traballo. Preocúpalles que o Sergas os utilice no último ano de formación para cubrir esas lagoas de persoal, especialmente en medicina familiar e comunitaria, pasando por riba do seu dereito a unha formación de calidade. Preocúpalles o que vai pasar con elas e con eles cando rematen a súa formación, a súa situación laboral, esa situación laboral que van a topar en Galiza, que moi especialmente en medicina familiar é de precariedade e de saturación absoluta. Preocúpalles o seu futuro laboral e que poidan prestar os seus servizos en condicións dignas, sin ter que irse fora. Saben que no ano 2024 aumentou un 8% con respecto ao ano 2023, o número de médicas e médicos que solicitaron en Galiza o certificado para poder irse a traballar ao estranxeiro.
E precisamente a provincia de Pontevedra foi aquela na que máis aumentou ese número, nada menos que en un ano 43 médicas e médicos xa formadas pediron certificado para irse a traballar fora, e non estamos contando aquelas e aqueles que marchan a outras comunidades autónomas que non necesitan este certificado. Só as que queren ir traballar ao estranxeiro, en busca sempre de mellores condicións laborais. Saberán tamén que o día 6 de outubro comeza en Vigo unha folga de especialistas en radioloxía, precisamente polas súas condicións laborais, en concreto pola súa situación de sobrecarga de traballo nas urxencias hospitalarias. Parece que todas estas cuestións, contratos diarios, inestabilidade, saturación das consultas de medicina familiar, non é algo que lle preocupe ao Partido Popular, que é quen ten responsabilidades na sanidade pública neste país, pero tampouco parece que lle preocupe ao PSOE, que máis se preocupa por traer aquí estas cuestións de deixar en evidencia os concelleiros do Partido Popular, como se iso fose máis importante. É por iso que desde o BNG chegamos a esta moción unha emenda de engádego para exixirlle á Xunta que rectifique a súa política sanitaria en Vigo, especialmente na atención primaria. Xa que imos aprobar por segunda vez neste mes no Pleno esta moción, polo menos esperamos que o Partido Socialista acepte engadirlle este contido. Grazas. Grazas, Grupo Popular. Sí, bos días. O asunto que nos trae hoxe aquí é de xusticia elemental, que Vigo siga sendo sede dos exámenes MIR. Vigo é a cidade máis poboada de Galicia. 549 aspirantes na última convocatoria, é dicir, o 30% dos galegos presentados era daqui de Vigo. Ademais, conta cun hospital universitario de referencia e unha área sanitaria que atende a máis de 500.000 de persoas. Eliminar Vigo como sede non só é un erro político, senón que é un agravio comparativo evidente. O Ministerio de Sanidade xustificou a reducción das sedes apelando á situación de prepandemia, pero esa explicación cae polo seu propio peso, porque Vigo quedou fora, mentras que só si se recuperaron outras cidades como Cáceres, Cádiz ou León. Nos quedamos fora con Ciudad Real e Xirona. Ninguén o explicou por que Vigo se queda fora. E a realidade é clara. A responsabilidade é exclusiva do Ministerio de Sanidade. A orden publicada no Boletín Oficial do Estado o pasado 14 de agosto está asinada pola ministra Mónica García, esa que é nai, médica e nai. E o Ministerio é quen aproba as plazas, o que organiza as datas, o que fixa as sedes e determina a logística. As comunidades autónomas teñen outro papel, propoñen prazas, xestionan e financian a formación, pero non deciden as sedes. Por iso insistimos que a única que debe de rectificar é a ministra de Sanidade, que é a que retirou a Vigo como sede. Mesmo o propio alcalde de Vigo recoñeceu que a ministra é a primeira culpable, pero estamos aquí porque o teléfono non funcionou, o do alcalde, que sempre dice que chama directamente e consigue todo o goberno do Estado. Se o seu teléfono fora tan potente, pois non estaríamos aquí. A Xunta, pola súa parte, fixo o que tiña que facer. Dirixiuse formalmente ao Ministerio en retiradas ocasións, por cartas, que xa leremos aquí no seu momento. Mire, intentou conseguir que a ministra se comprometese a estudiar a recuperación da sede de Vigo nesta convocatoria. Ademais disto, Galicia está facendo un esforzo histórico en formación sanitaria. Este ano ofertará 682 prazas, a maior cifra da nosa historia, cun investimento superior a 83 millóns de euros íntegramente asumidos pola Xunta. E tamén se puxo en marcha a nova especialidade de medicina de urxencias e emerxencias, aínda que o Ministerio só autorizou 6 das 7 plazas. Outra vez a ministra de recortar, non é de sumar, é de restar. Con todos estes datos enriba da mesa, o que precisamos agora é claridade e unidade. E por iso queremos apoiar todo o que sexa unha fronte común ante o Goberno central, para reclamar que Vigo recupere o que nunca debería de perder, ser sede dos exámenes MIR. Porén, a moción que presenta o seu Partido Socialista ten un problema serio. No seu segundo punto, pide instar o Conselleiro de Sanidade a rectificar a súa postura na Comisión Nacional. E isto é injusto e falso. O Conselleiro nunca
mantivo unha postura contraria a Vigo. Incluso o alcalde ten 2 cartas asinadas do conselleiro en este sentido. De feito, nin sequera estuvo presente na reunión, porque, como é habitual, nestes órganos delegou na directora xeral de Recursos Humanos. E, ademais, xa antes e despois desta reunión, a Consellería reclamou por escrito ao Ministerio que Vigo seguise a ser sede destes exámenes MIR. Así que non hai nada que rectificar. Ese segundo punto da moción é unha maniobra política que non responde á realidade e que só busca confrontar dentro de Galicia. Ese non é o camiño. O que Vigo precisa é unidade institucional, non reproches entre administracións. Vigo merece respeto, merece igualdade de trato e merece que enviemos unha mensaxe clara e conxunta ao Goberno central, que rectifique e devolva a Vigo a súa sede MIR. Non se trata de siglas, nin de buscar titulares, senón de defender a cidade, aos estudiantes e o sistema sanitario galego. Vigo non se pode quedar atrás. Moitas gracias. Ten a palabra o Grupo Socialista para pechar o debate. Gracias, presidenta. Señora Martínez, este goberno sempre defende a cidade por riba de moitas cousas. Pero, mire, llevou a facer unha aclaración. As iniciativas que foron ao Parlamento non eran iguales. A do Partido Socialista recoñecía os 2 erros, o do Ministerio e o do Conselleiro. A do Partido Popular solamente a do Ministerio. Polo tanto, estamos falando de temas totalmente diferentes. Eso como aclaración, porque vostede non estaba ali e, lóxicamente, tampouco ten por que sabelo, inda que pode preguntar ás súas compañeiros. Mire, vou a falar un pouquiño da emenda que vostedes presentan. A nós, como grupo, sí que nos preocupan as condicións de formación e as condicións laborais dos MIR. Preocúpanos a sanidade pública nesta cidade. Pero xa o dixen no anterior pleno, traian unha moción aquí e a discutimos e a valoramos e estaremos encantados de que o BNG traia a este pleno un debate sobre as condicións dos MIR. Pero hoxe queremos cinguirnos a moción presentada, por eso falei de que era simple e sinxela. E, señor Benavides, terminei con un refrán e vou empezar con outro, a darlle resposta a vostede. Non hai peor xordo co que non quere oír. Mire, porque xa está ben de que falen e non movan absolutamente un dedo. E, señor Benavides, non se pode manter unha postura hipócrita de querer que Vigo seña sede dos exámenes MIR e votar en contra de unha moción como traemos hoxe aquí que propón unha solución. A nós non nos costa recoñecer que o Ministerio se equivocou, o dixo o alcalde e o dicimos donde teñamos que decilos. A vosotros sí que lles custa recoñecer que o conselleiro se equivocou. Por isto, unha e outra vez non votan a favor ou non presentan emendas que non supoñen unha solución. O señor conselleiro ten que rectificar, alegar e a ministra aceptar. Esa é a realidade. E non vale, señor Benavides, que transmita o malestar á Xunta a través de unha carta que, por suposto, lle mandou o alcalde, que tuven a oportunidade de ler, que fala do desacordo. Se non presenta alegacións, estaremos igual que estábamos cando se celebrou a Comisión Nacional de Recursos Humanos do Sistema Nacional de Saúde. Por certo, que se aprobou no ano 2003 gobernando o Partido Popular. Pero mire, acabaremos arreglándolo nós, acabará arreglando o alcalde sin a mínima axuda do conselleiro e sin a mínima axuda do Partido Popular. Non vale, señor Benavides, que transmita o malestar á Xunta en carta. Ten que falar de desacordo e ten que alegar, porque senón estaremos como estábamos ao principio. Pero digo, arreglará o alcalde unha vez máis. Nada máis e moitas gracias. Gracias. As emendas entendo que non as acepta. Non se aceptan. Gracias, presidenta. Vale.
Sí, entendo que non se acepta ninguna. Non se acepta o contido da emenda, pero a emenda sí. Señor secretario. Nós temos presente... Bueno, en todo caso, é un debate inútil porque non se acepta ninguna das emendas presentadas. Pero, en todo caso, eu quería leerlles a resposta que me envía o Ministerio de Sanidade como senadora que chamou ao Ministerio para protestar porque Vigo non fora sede dos MIR, por certo, que co Partido Popular gobernando nunca se lles ocurriu que podería ser. Foi con un goberno progresista onde Vigo foi sede. Entón, eu quero leerlles o que me din, non? E me dicen, no último pleno da Comisión Nacional de Recursos Humanos do Servicio Nacional de Saúde, o Ministerio de Sanidade propuso recuperar o esquema de sedes previo á pandemia, quedando en mans das comunidades autónomas a presentación de emendas ou alegacións. Houbo comunidades autónomas, como escriben en castelán, estou traducindo, como comprenderán, houbo comunidades autónomas interlocutoras no dito pleno que presentaron alegacións e que foron tidas en conta, como Cádiz, León e Cáceres, cousa que non sucedeu coa comunidade autónoma de Galicia, para que se saiba cal é a verdade. E esta é a verdade, justificada e recoñecida polo Ministerio de Sanidade. En Cádiz, León e Cáceres, que tamén ian ser exclusivas, serán sede MIR, porque esas comunidades o reclamaron. A Xunta de Galicia non. Estivera o conselleiro, estuvera unha directora xeral ou estivera Susun Corda. Esa é a verdade. Sometemos a votación a moción. Moción do punto número 10 do Grupo Socialista. Votos a favor? Votos en contra? Queda aprobada por 19 votos a favor e 5 en contra. Vamos ao punto 11º da orden do día. Moción do Grupo Municipal Socialista instando ao Ministerio de Sanidade a que adopte a decisión de manter... Non, perdón, eso era o punto 10, perdón, disculpen, era 11. Moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a apoiar o Plan Estatal de Vivenda 2630, confinando todos os programas previstos no mesmo e outros acordos complementarios. Ten a palabra o Grupo Socialista. Moi bo día a todos e todas. Moitas grazas, señora presidenta. É obvio que en España, como en moitos outros países, temos un problema serio de acceso á vivenda. O Goberno de España está comprometido por o intento de abordar un conxunto de medidas que intente resolver ou paliar este problema de acceso á vivenda. Esta situación que ten como misión fundamental por parte do Goberno de España, ademais, convertir a vivenda no quinto piar do Estado de Benestar. Eses piares de benestar que sempre construye un goberno socialista. Neste caso, ademais, presentando un plan ambicioso que ten unha cuantía de 7.000 millóns de euros que obviamente hai que desenvolver coordinadamente coas comunidades autónomas, porque as competencias exclusivas en materia de vivenda están nas comunidades autónomas e, polo tanto, o Estado non pode intervir de forma directa nas comunidades autónomas, sino que son elas as que teñen que desenvolver en colaboración co Estado a política de vivenda, pretende, polo tanto, intentar paliar e resolver parte desta situación cun conxunto de actuacións, como decía, moi ambicioso. Tan ambicioso que este programa de actuación, este Plan Estatal de Vivenda 2026-2030, triplica os recursos establecidos para o plan anterior. Polo tanto, cun obxectivo claro de intentar resolver o acceso á vivenda, intentando resolver, por unha parte, os problemas de oferta, desa oferta insuficiente do noso de vivenda, tanto de alugueiro como de compra, tamén intentando mellorar o parque residencial que os está embellecido e, ademais, intentando resolver os problemas de acceso, especialmente daquelas familias máis novas, das clases medias e traballadoras e tamén das persoas vulnerables.
Obviamente, este plan ten un doble obxectivo, atender a unha necesidade social de acceso á vivenda, pero tamén non impedir o crecemento económico dun país que quere seguir apostando porque se afiance en familias e que, polo tanto, necesitamos esa incorporación de novas familias ao mercado de traballo no noso territorio para poder botar a andar e continuar con esas tasas de crecemento que ten a economía española. Esta situación deste plan de vivenda foi presentado na conferencia de presidentes e a posición ambigua do Goberno da Xunta de Galicia fixo co alcalde de Vigo remitir unha carta ao presidente da Xunta dicíndolle que, se non aceptaba as condicións deste novo plan estatal de vivenda, delegara nos concellos as competencias en materia de vivenda, porque os concellos sí creemos imprescindible e moi positivo que se cumplan os obxectivos deste plan de vivenda, en particular, que se construa máis vivenda pública, que se construa e que se facilite unha mellor vivenda, que se facilite o adelanto da idade de emancipación, que se reduza a taxa de esforzo para o pago da vivenda e que se contribuya, ademais, á reversión daquelas zonas que teñen un maior problema no mercado do alugueiro. O plan, ademais, prevé que cofinanciado 60% por parte do Estado e 40% por as comunidades autónomas, cheguemos, por exemplo, na compra de vivendas para incorporar ao parque público de vivendas incluso a un 85% do investimento que teñen que facer, neste caso, as institucións, por exemplo, os concellos. A carta da conselleira a esta solicitude do alcalde viu a decir algunha cousa sorprendente, como que, por exemplo, a Xunta de Galicia fixera 500 vivendas en Vigo en réximen de protección. Hombre, 434 eran feitas polo goberno de Mira Pérez Touriño, un pouco de, por favor, non? É dicir, acotar polo menos esa insufla de construción de vivendas que parece que de repente lle deu. Pero, ademais, di unha cousa moi importante, non? Di a conselleira: por outra parte, debo recordarlle que a Xunta xa mostrou a súa conformidade a confinanciar nun 40% o plan de vivenda do Estado para que se incrementen os fondos estatais destinados ao mesmo. Polo tanto, isto o dixo o día 15 de 9 de 2025, non entendemos moi ben de que foron as declaracións que fixo a conselleira este mesmo fin de semana. Convocada a conferencia sectorial, entendemos e queremos que a Xunta de Galicia vaya a esa conferencia coa clara misión de apoiar o plan de vivenda. Que se a Xunta quere facer outras cousas, pode facela dentro da súa financiación, pero claro que o plan de vivenda o que propón o incremento do parque público de vivenda en alquiler, o mellor acceso dos nosos mozos a unha vivenda e de todas as familias e as clases medias e traballadoras a unha vivenda é un obxectivo de país, é un obxectivo de Galicia, é un obxectivo de Vigo. Gracias, ten a palabra agora o grupo do BNG. Ben, teño que principiar por lamentar que na argumentación, nin escrita nin oral, por parte do Grupo de Goberno en relación a esta moción, se recoñeza a realidade de que Vigo está inserta nunha situación de emerxencia habitacional polas enormes dificultades que hai no acceso social á vivenda, non? Unha situación que devén de feitos como que os alugueiros se teñen incrementado por volta dun 33% nos últimos 5 anos, datos oficiais do Instituto Galega de Vivenda e Solo, un aumento que chega até o 50% nunha década e que fai que hoxe un alugueiro en Vigo custe de media 683 euros ao mes. Vemos tamén como as condicións son cada vez máis duras para poder asinar un contrato de alugueiro, con máis e máis exixencias por parte dos arrendadores. Vemos tamén como, diante da inacción deliberada do Goberno municipal, avanza sin freos ese fenómeno ultraespeculativo que son as vivendas de uso turístico, sumando nos últimos 3 anos 2.000 pisos turísticos máis, facendo que en Vigo hoxe haxa 5 pisos turísticos por cada vivenda dispoñível para alugueiro residencial ou que na nosa cidade estean 4 de cada 10 vivendas de uso turístico das que existen no conxunto das 7 cidades galegas. Nunha cidade na que temos 6.000 familias registradas como demandantes de vivenda protegida, que serían ben máis se ese registro servise para algo. Nunha cidade na que, infelizmente, cada 3 días chega a producirse de media un desafiuzamento sen alternativa habitacional. E diante desta situación, que se fai?
Ben, pois a Xunta do Partido Popular, desde 2009, o único que fixo foi desmantelar a vizosa e potente política de vivenda pública impulsada polo BNG dende a Consellería de Vivenda. Na nosa cidade iso se traduciu en apenas unhas 60 vivendas construídas dende entón. E no ámbito municipal pasamos dun Concello de Vigo que por boca do candidato, despois alcalde, Abel Caballero, prometía 6.000 vivendas, que o Concello iba a construir 6.000 vivendas en 4 anos, 18 anos despois non construiu ningunha, e 18 anos despois, e moitos anos despois, de negar que o Concello pode e debe facer política de vivenda, agora, bueno, intentan simular que algo están a facer con medidas máis aparenciais que efectivas. E neste contexto, o Partido Socialista trae unha moción oca, sen contido, máis alá dunha indecorosa masaxe ao non Ministerio de Vivenda, que por non ser non é nin competente na materia. E diante desta situación, o BNG lle traemos unha emenda que efectivamente sustitúe os acordos, as masaxes, a laudatio partidista que traen na súa moción para incorporar medidas concretas. Primeiro, instar a Xunta e o Goberno español a que no exercicio das súas competencias impulsen medidas para que freen de verdade o aumento dos prezos da vivenda e poñan en marcha un parque público de vivenda social e protexida. En segundo lugar, exixir da Xunta que exerza as súas competencias en materia de vivenda na nosa cidade, a principiar por garantir a alternativa habitacional digna ás persoas en situación de vulnerabilidade. En terceiro lugar, volver demandar a modificación das previsións do Plan Parcial de Navia para que se destinen como mínimo 50% das 1.600 vivendas proxectadas a alugueiro social, para non seguir insistindo na equivocación de construir vivenda pública que logo quen a necesita non a vai poder comprar, inda que este con prezos lixeiramente máis reducidos que os prezos de mercado. E o último e o máis importante, instar ao seu goberno municipal a que execute os acordos deste mesmo pleno que en marzo de 2024, a iniciativa do BNG, acordou unha ampla batería de medidas a nivel municipal, como iniciar a tramitación para declarar a cidade como zona tensionada, que vostedes se negan a facer en Vigo de maneira absolutamente incomprensível, como adoptar medidas para frear a proliferación das vivendas de uso turístico, como poñer en marcha un verdadeiro plan municipal facilitador do alugueiro en Vigo frente á súa patraña de propaganda e as súas proxeccións de que entre unha e outra das medidas que se aprobou recentemente, con sorte vai haber 50 vivendas, destinar os aproveitamentos urbanísticos para que deixen de facer caixa con eles e os destinen á política de vivenda, demandar a cesión por parte da Sareb das vivendas das que é titular na cidade para o uso nun parque de vivenda social, constituir unha axencia local de vivenda protexida social que propuxo, anunciou, comprometeu Abel Caballero no ano 2007 e tamén dese Observatorio Local da Vivenda que vostedes tamén din que queren facer pero que ainda non sabemos nada, nin tan sequera se existe máis alá dunha mención nun parágrafo dun informe, e dende logo poñer en marcha medidas, un plan de acción local para mobilizar as 22.000 vivendas baleiras que hai na nosa cidade, para alén de axilizar a planificación en detalle das figuras urbanísticas nas que se prevé que están previstas no plan xeral, para que esas 14.500 vivendas protegidas que vostedes anuncian de ser un número e se poidan converter nalgún momento próximo nunha realidade. Do que se trata é de coincidir na necesidade de despregar políticas de vivenda, pero non só en dar masaxes con aceite aos seus. Ten a palabra o Grupo Popular. Grazas, presidenta. Bo día a todas e todos. Ben, o aínda proxecto de Plan Estatal de Vivenda 2026-2030 do Goberno de Pedro Sánchez chega tarde, é ineficaz e é unha falta de respeto ás comunidades autónomas, que son as que principalmente ostentan estas competencias. Principalmente, que non exclusivamente, señora Caride. Chega tarde porque o plan dificilmente será aplicable o vindeiro ano, posto que de aprobarse en decembro aínda haberá que asinar os convenios, transferir os fondos, convocar as axudas, etc. Polo que presumiblemente non será efectivo ata ben avanzado o 2026 como moi pronto, e os perxudicados serán os cidadás. De feito, o Goberno Central aínda enviou o pasado 16 de setembro borrador ás comunidades autónomas, as que agora convoca de urxencia para este mesmo xoves no Consello Sectorial logo dun ano de tramitación sen contar con elas, o que demostra unha vez máis que o Goberno de Pedro Sánchez busca impor o seu proxecto sen diálogo e, por suposto, sen consenso. Por iso chama a atención que agora a Conselleira de Urbanismo, a señora Caride, fala da imprescindible coordinación, pois chegan tarde. Un plan de vivenda 2026-2030 que é ineficaz porque lonxe de resolver os problemas os agrava. Este plan está a repetir os mesmos erros que o anterior, que xa non deu resposta ao problema estrutural que padecemos coa vivenda, e iso non hai máis que velo todos os días. Pero nesta ocasión, cunha gran diferencia, impón ás comunidades autónomas un cofinanciamento mínimo e obrigado do 40% en lugar, como a toda de agora, dunha achega voluntaria de menos do 30%.
Ese 40% obrigado implicaría, no caso de Galicia, multiplicar por 5 a aportación ao plan estatal, mentres que o Estado só multiplicaría por 2 os seus fondos, o que se traduce en maior presión fiscal financeira para Galicia, pero máis control estatal e máis centralismo. Aínda así, Galicia está disposta a asumir ese esforzo orzamentario tal e como deixou ben claro Alfonso Rueda na última conferencia de presidentes e como tamén a Consellería ven reiterando sucesivamente a pesares das mentiras e dos bulos do alcalde ao respecto. Así que de ambigüedade, nada de nada, señora Caride. Repito, Galicia non ten pensado renunciar aos fondos do plan estatal, a pesares, como digo, de non se ter contado con ela na elaboración do mesmo. Motivo polo que xa anunciamos vamos votar en contra desta moción. Porque non pode ser que todos os programas sexan deseñados polo Estado, sen atender as propostas das comunidades autónomas, sobre todo cando se está a falar de comprometer financiamento autonómico obrigado. É por iso que Galicia vai presentar as súas alegacións, aínda que lamentablemente con poucas esperanzas de ser escoitado diante desta imposición. O galla este eu equivocado. Fronte a este modelo ríxido que invade as competencias e roza a ilegalidade, a Xunta aposta por unha maior flexibilidade do plan, entre outras cuestións porque non recolle a posibilidade de prorrogar as actuacións financiadas con cargos fondos Next Generation que deberán estar culminadas no horizonte de xuño 2026, como vostedes ben saben, como afectados directos en Esturáns. Pero é que, ademais, o plan tampouco conta e debería contar cun programa destinado a financiar a adquisición e urbanización de solo residencial destinado maioritariamente a vivenda protegida por parte dos promotores públicos. Igualmente, debería permitirse a construcción de vivendas protegidas en réxime de venda e non só de alugueiro, porque o dereito á propiedade tamén existe figura na Constitución. E porque o problema da vivenda non se soluciona con declarar zonas tensionadas nin únicamente con axudas. Hai que construir máis vivenda, dende o sector público, sí, pero tamén dende o sector privado, co que tampouco se conta neste plan. En canto a Xunta, o compromiso coa vivenda é claro e coñecido por todos, duplicar o parque público en Galicia nesta mesma legislatura. De feito, neste 2025 triplicouse o orzamento destinado a este fin ata os 126 millóns de euros, o que supón un orzamento histórico. No que vai de legislatura hai xa case que 3.000 vivendas públicas en marcha, moitas delas xa en fase de construción, por exemplo, na nosa cidade, en Navia, onde están proxectadas un total de 1.600, como tamén recoñeceu o portavoz do BNG, e as que haberá que sumar as que están previstas no ofimático en Ramón Nieto. Mentres, vostedes son incapaces de adxudicar nin tan sequera un bloque de 27 vivendas en Esturáns, poñendo aínda por riba en serio risco unha subvención de 1,2 millóns de euros. Por certo, un edificio que lles vai a custar 3 millóns de euros máis do que inicialmente estaba previsto hasta chegar aos 7 millóns. Para que nos fagamos todos unha idea, a empresa municipal da vivenda que agora anuncian a bombo e platillo logo de 17 anos renegando da misma, vaise constituir con 4,5 millóns de euros. É dicir, menos do que vai a costar o inmoble de Esturáns. Onde van así? E como son totalmente incapaces de facer, o que lles ocorreu foi a chegarse un día a Navia, a sacarse unha foto para tratar de apropiarse o que está a facer a Xunta por Vigo e os vigueses. Pero non cola, como tampouco cola este plan estatal de vivenda de Pedro Sánchez, que primeiro prometeu 40.000, logo 80.000, logo 150.000, logo 200.000 vivendas, cando en realidade son 0. Como as que este alcalde ten feito en Vigo en 17 anos. 0. Esa é a súa política de vivenda. Moito ruído e pouco ladrillo. Mais nada, moitas grazas. Pecha o debate o Grupo Socialista. Moitas grazas. Señor Pérez Iglesias, cando quera discutimos da política municipal de vivenda desenvolvida por este Concello, coñece vostede, por certo, esas iniciativas e incluso este propio pleno, é dicir, na celebración do anterior pleno extraordinario, pudo vostede comprobar as modificacións de crédito que teñen como objetivo en boa medida impulsar esa política de vivenda. Unha política de vivenda que inicia o seu percorrido, señor do Partido Popular, con 4,5 millóns de euros para a empresa pública. Iso non quere decir que sexa o capital social que ten esa empresa. A modificación de crédito que acabamos de probar ten ese importe. Iso non quere decir que sexa o capital social. En calquera caso, claro, é dicir, que veñan aquí a blanquear a política de vivenda do Partido Popular e que eu non sei como non lle cae a cara de vergonza.
Porque o certo é que eu non quero que a Xunta de Galicia lidere a estrategia de política de vivenda desta comunidade autónoma. Prefiro que sexa o Estado que fixe a estrategia, porque desafortunadamente sabe vostede cal é o resultado da política de vivenda da Xunta de Galicia nos últimos anos. Eu vou a contar, mire, no ano 2023 a Xunta de Galicia calificou soamente 18 vivendas protegidas para toda Galicia. Nos últimos 10 anos, a Xunta de Galicia construiu 1.139 vivendas en réximen de protección. Sabe vostedes canto fixo o goberno de Emilio Pérez Touriño? 13.222. É dicir, menos do 10% en 10 anos frente aos 13.222 de 4 anos de goberno de Emilio Pérez Touriño. Pero non é soamente eso, é que do ano 2011 ao ano 2020, mentras a vivenda protegida en España era o 30%, en Galicia era o 10,9%. 20 puntos de diferencia. O problema de acceso a vivenda que temos en Galicia e nesta cidade de Vigo se chama Xunta de Galicia e se chama Alberto Núñez Feijóo, que bloqueou, paralizou e se desentendeu da política de vivenda. Ese que agora é un salvapatrias. Ese mesmo resulta que decidiu, ademais, que a vivenda, se era protexida, tiña que ser soamente en venta. Porque Galicia é a comunidade autónoma de toda España que ten menor porcentaxe de vivenda protexida en réximen de alugueiro. Mentras o resto de España está, dende logo, en torno do 60% de vivenda en réximen de protección en alugueiro, Galicia está en menos dun 30%. Esas son as estadísticas oficiais. E agora, a que teñen medo? A que todas as promocións públicas de vivenda teñan un carácter permanente na súa protección? A iso lle teñen medo, non solamente os dos IGUs, non, todas aquelas que son financiadas con recursos públicos. A que lle teñen medo? A que o réximen sea realmente de alugueiro? A que lle teñen medo? A dar axudas aos xóvenes para que podan acceder a unha vivenda? Polo tanto, apoien este plan, será unha boa nova para os galegos e, dende logo, para os cidadáns de Vigo. Gracias, señora concelleira. Non se aceptan emenda, eu pregolles que estemos en silencio. E así, pois, continuamos mellor, non? Que non fagamos comentarios. Cando teñamos a palabra, pois, facemos os comentarios que consideremos. Por certo, nos extremos sempre se atopan vostedes, un grupo e outro. Vou a someter a votación esta moción. Moción do Grupo Municipal Socialista instando a Xunta de Galicia a apoiar o Plan Estatal de Vivenda 2630 que presenta o Grupo Socialista. Votos a favor? Oito votos a favor e 8 en contra. Pasamos ao seguinte punto da orde do día, o punto 12º, moción do Grupo Municipal Socialista instando o Goberno da Deputación de Pontevedra a fixar en 6,5 millóns de euros anuais o convenio co Concello de Vigo. Para a súa defensa ten a palabra o Grupo Socialista. Muchas gracias, presidenta. Buenos días a todas y a todos. Decir que como portavoz de este grupo tomo nota de que el BNG se solidariza con los que impiden la celebración de este pleno y se solidariza con aquellos que han practicado la violencia contra concejales. Es bueno saber que ustedes lo manifiesten expresamente. Vayamos a la moción. Después de 36 años de gobiernos del Partido Popular de la derecha, llegó la democracia a la Diputación de Pontevedra. Durante 36 años se gobernó con dos rasgos, caciquismo y marginación a Vigo. Pero en el 2015 llega la democracia a la Diputación de Pontevedra porque todos los concellos empiezan a ser iguales y por fin y por primera vez se atiende a Vigo. Vigo es tomado en consideración desde el gobierno de Carmela Silva del Partido Socialista. Esta colaboración Diputación-Concello se articula en forma de convenios. Esos convenios permitieron financiar obras y proyectos de todo tipo en Vigo. Invertiría
demasiado tiempo, pero quiero recordar Serafín Avendaño, otras humanizaciones, espacios urbanos, pabellón Quirós, pabellón Romil, instalaciones deportivas. Esto con una aportación anual entre 5 y 6 millones de euros que se fueron incrementando. Decir, de la solidaridad de Vigo, porque no se correspondía con la parte que hubiera correspondido proporcionalmente, ni siquiera con lo que aporta el concello de Vigo, la ciudad de Vigo, de 70 millones a la Diputación. A mayores se financiaron actuaciones tan emblemáticas como el Estadio de Balaídos. Pero hay algo más que todo esto, y es lo cualitativo. La sede de Vigo de la Diputación convertida en referencia de esta ciudad como nunca lo hubo por un acuerdo institucional entre Concello y Diputación. Ya digo, como nunca lo había tenido. Una sede que fue referencia de actos de igualdad, de cultura, de asociacionismo, de deporte, absolutamente de todo, y pueden repasar la hemeroteca. La presencia de la Diputación en la ciudad hoy está vacía y hoy ciertamente esa sede es solo un edificio sin ningún contenido. ¿Por qué han desaparecido todas las políticas de igualdad que se realizaban desde la Diputación en Vigo? Auténtica referencia en toda España, reconocido por todo el mundo. Y esas políticas de igualdad hoy se realizan única y exclusivamente desde el Concello de Vigo. ¿Por qué esta moción es más oportuna que nunca? La aportación que debe realizar la Diputación al Concello de Vigo debe de aumentar. Primero, porque la Diputación recibe más recursos que nunca y se incrementan desde el Gobierno de España. Y segundo, porque el propio presidente de la Diputación dice que está en cifra récord, que incrementa con todos los concellos y lamentablemente debe de ser en todos menos a Vigo. Y también por otro aspecto, porque la Diputación ya ha consumido 2 presupuestos, 2024 y 2025, sin incrementar esta aportación que es absolutamente necesaria. Por lo tanto, espero que el Partido Popular de Vigo, para el presupuesto del 2026, proponga este incremento que nosotros proponemos aquí. Bueno, las sospechas de cuál va a ser la posición del Partido Popular, me hago eco de las palabras de la portavoz ocasional del Partido Popular en este pleno cuando habla de contabilidad y cuando habla de cuentas, porque claro, sumando inversiones que vienen del Gobierno del Partido Socialista anterior con las de ahora, salen unas cifras absolutamente estratosféricas, pero que no se corresponden con la realidad. No vale sumar obras proyectadas por el Gobierno anterior como si las estuviera haciendo el Gobierno actual, porque esto es ciertamente falso. Por lo tanto, este Gobierno de la Diputación de Pontevedra debe responder incrementando la aportación a Vigo. Decimos 6,5 millones, pero si el Partido Popular está dispuesto a más, estaríamos encantados. Gracias. Gracias, señor Fon. Ten a palabra o Grupo do BNG. Moi bo día de novo. Efectivamente, no ano 2015, un acordo entre BNG e PSOE permitiu á Diputación de Pontevedra deixar atrás 12 anos do goberno de Louzán e moitos máis do Partido Popular. Louzán, un señor, por certo, do Partido Popular que foi condenado despois por prevaricación e fraude precisamente en relación cunha subvención otorgada pola Diputación de Pontevedra, unha condena que, por certo, non lles parece relevante determinados estamentos, non, que lle siguen poñendo nas súas mans cartos alleos, pero, en fin, ese é outro tema. O caso é que un dos piares daquele acordo entre BNG e PSOE e que para o BNG foi chave para poder acadar o acordo era precisamente acabar con ese reparto caciquil de fondos da Diputación ao que estaba acostumado o Partido Popular. Ese novo modelo que se puxo en marcha, o Plan Único, permitiu usar eses fondos exclusivamente para competencias locais e repartilos de forma ecuánime entre os concellos da provincia, tendo en conta precisamente aqueles concellos de menor tamaño e poboación, e facer este reparto con criterios obxectivos e verificables.
Ese acordo puxo fin a ese infame uso discrecional dos fondos da Diputación que favorecían os concellos amigos, que era o modelo do Partido Popular. O obxectivo do novo modelo foi, precisamente, limitar as competencias da Deputación e transferir os seus fondos aos concellos, que son os que realmente deberían administralos. Este segue a ser un obxectivo prioritario para o BNG e así se recolle no acordo que mantén aínda co PSOE para cogobernar nas Diputacións. Os concellos deben ser as administracións que tomen as decisións políticas nas súas competencias e as diputacións, mentres existan, deben limitarse a prestar apoio organizativo e a chegarlles fondos aos concellos para corrixir desequilibrios territoriais. E digo, mentres existan, porque é un obxectivo político do BNG a desaparición das diputacións provinciais. Nós apostamos por cambiar o sistema de organización territorial, facer desaparecer eses entes provinciais porque son alleos á nosa realidade territorial e son administracións arcaicas e caciquís. E por iso deben ser sustituídos por estruturas comarcais e pola colaboración imprescindible entre concellos. Unha comarcalización que, no caso da realidade de Vigo e a súa contorna, pasa por unha verdadeira e efectiva área metropolitana, cando o Partido Popular e o Partido Socialista deixen de saboteala por intereses partidistas. Digámolo claramente, as diputacións provinciais son estruturas do século XIX. Sobran aquí, porque só serven para duplicar responsabilidades, serven para solapar competencias e serven para absorber recursos que deberían ir directamente aos concellos. E se hai un ámbito no que claramente a Diputación sobra é na cidade de Vigo. Aquí o PP só utiliza a Diputación para tratar de gañar presenza política na cidade, utiliza os seus recursos para despregar a súa senda propagandística e de partido, do mesmo xeito que fan, por certo, desde a delegación da Xunta. Un modelo no que claramente xogan o mesmo xogo irresponsable que xoga o Concello de Vigo cando quere convertir a súa xestión nun insente aparello propagandístico. Pero, mentres existan as diputacións, o BNG aposta porque estas transfiran os fondos aos concellos, segundo as súas necesidades e prestando especial atención, si, en solidariedade, a aqueles que contan con menos recursos, para mellorar a vida das persoas que residen neles, e así o fixemos mentre tivemos responsabilidades na Diputación de Pontevedra. Pero entendemos que, efectivamente, se están actualizando as contías que reciben os concellos pequenos, ten lógica que se actualicen tamén as contías que reciben as cidades, porque cada ano que pasa as cifras conxeladas supoñen na práctica unha reducción. É por iso que imos apoiar esta moción, pero instamos ao mesmo tempo ao Concello de Vigo a que cumpra cos seus compromisos en prazo, que execute esas transferencias recibidas en forma e prazo, porque un concello que deixa sistemáticamente ano tras ano, sen executar máis de 100 millóns de euros cada ano, ten difícil justificar a necesidade de aumentar os seus ingresos. Por iso, desde o BNG apoiamos que lle reclamemos á Diputación que actualice as achegas ao Concello de Vigo, sí, pero pedimos tamén que se mude o modelo de gobernanza para facer que esas transferencias sirvan para atender de xeito efectivo e áxil as necesidades das viguesas e dos vigueses. Moitas grazas. Ten a palabra agora o Grupo Popular. Bueno, pues estamos aquí ante otra moción hostil del señor Caballero, que solo busca confrontar en lugar de entenderse con otras administraciones públicas para conseguir lo mejor para Vigo. Mientras otras ciudades se valen de la colaboración institucional para avanzar en paso firme en materia de economía, vivienda e inversiones, Vigo se queda rezagada por la obsesión de su alcalde y de este gobierno local por sacar rédito político a la confrontación. Por su culpa, Vigo ha sido puesta recientemente como ejemplo de invierno demográfico por parte del Instituto Geográfico Nacional, esta institución estatal que ni autonómica ni provincial alerta sobre la fuga de jóvenes y la gentrificación de la ciudad. Esta es la ciudad que nos va a dejar el señor Caballero. Es, desde luego, desalentador y no da para uno de esos eslóganes que tanto le gustan al alcalde socialista. Pero lo curioso de la iniciativa que nos trae hoy el Grupo Socialista es que parte de una premisa falsa, y es que incurre en un error manifiesto, impropio de alguien que presume ser catedrático de economía como el señor Caballero. Y digo, en primer lugar, que parte de una premisa falsa porque pide 6,5 millones al año y la Diputación ya está invirtiendo más en esta ciudad, más que eso.
Y ahora que me dan la oportunidad, pues vamos a hablar de esos importes. 13 millones de la grada de gol en Balaídos. Sí, puede reírse, señor Font, pero este estadio empezó a construirse con un gobierno del Partido Popular en la Diputación de Pontevedra y va a finalizar con un gobierno del Partido Popular en Pontevedra. Eso ha sido, desde luego, un compromiso con Vigo, con el Celta y con el celtismo. Además de 4,6 millones para adquirir el Teatro Cinefraga. Mientras ustedes preferían que siguiera cerrado, nosotros, junto con la Xunta de Galicia, la Diputación de Pontevedra, lo hemos rescatado. Y sí, vamos a hablar de la inejecución. 6,2 millones rescatados por la ineptitud de este concello para gestionar y ejecutar fondos públicos. Y en torno a 10 millones de euros para inversiones en calles, rampas mecánicas, ascensores, instalaciones deportivas, zonas verdes y parques infantiles. Estos conceptos no incluyen, por supuesto, otros fondos provinciales para deporte, para cultura, infraestructuras, empleo, economía. Estos son solo inversiones directas en Vigo y suman 33,8 millones de euros. Y se han comprometido en los 2 últimos años. Así que, si sabemos dividir, son 16,9 millones anuales. Y de esa cifra global pasan por las arcas municipales para su libre disposición más de 16 millones. Es decir, más de 8 millones al año y volvemos a repetir, 8 millones es más que 6,5 millones. Por tanto, aquí se parte de una premisa falsa, pero es que además se comete un error de bulto, un craso error, y parece mentira que no sepan, y menos un catedrático en economía, y cito literalmente las declaraciones que hizo el alcalde hace 2 días, tiene que actualizar el convenio con el IPC. Pero el alcalde de Vigo no sabe que la normativa vigente no permite la actualización de los convenios administrativos mediante el IPC. ¿Cómo ignora esto el señor Caballero? ¿Cómo lo ignoran ustedes? Porque una actualización, por cierto, que nunca se solicitó en los 8 años que duró el anterior gobierno provincial. Curioso que ahora se solicite el IPC de 10 años. Como curioso es que se jactara de que el anterior gobierno provincial invirtiera infinito en Vigo y ahora que la inversión ha aumentado, pida más que infinito para el mismo tiempo. Y que esconda además, que esconda deliberadamente las aportaciones que se hacen desde la Diputación de Pontevedra. Es que ni por casualidad ni por confusión nos nombra nunca en ninguna inversión que hace la Diputación en esta ciudad. Las oculta todas intencionadamente, pero ya habrá comprobado que le está saliendo mal la jugada. Y, por cierto, si tanto interés tienen en que la Diputación financie actuaciones en Vigo, ¿a qué están esperando para aprobar el convenio para reformar la piscina de Teis? Porque lo tienen en su mesa desde hace semanas y nada. Es más, llevo desde abril detrás de ustedes para firmar de una vez por todas ese convenio del año 25, estamos casi en octubre y no hay manera con ustedes de firmar nada. Cada vez tengo más claro que el señor Caballero no quiere que la Diputación invierta en Vigo y solo busca romper el convenio para tener otra administración enemiga con la que pelear. Aprendan a manejar su frustración y acepten de una vez que la provincia dijo no al caballerismo en la Diputación y pronto dirá también que no al caballerismo en la zona franca y en la subdelegación del Gobierno. Y piensen, sobre todo, en la equidad territorial. Finalizó su tiempo. Viva o optimismo, sempre optimistas. Ten a palabra o voceiro do Grupo Socialista para pechar o debate. Gracias. Muy brevemente, al BNG decirle que mientras existan las diputaciones, evidentemente este sistema habrá que mantenerlo y decirle que cuando se habla de cumplir compromisos, porque llevan una mañana de blanqueo con el Partido Popular tremendos, quien incumplía los proyectos en relación con la Diputación era el Concello de Pontevedra. Por lo tanto, se lo tienen ciertamente que hacer ver. Mire, portavoz ocasional del Partido Popular, hablar de hostil diciéndolo usted en relación con esta ciudad y representando al Partido Popular, la verdad es que es ciertamente sorprendente. Y estamos ante un conjunto de mentiras. ¿Pero qué me habla en relación con Balaídos de Louzán si Louzán no tenía un euro? Si es el propio alcalde hoy de Pontevedra el que dice que las aportaciones a las ciudades de Vigo y Pontevedra están bajo mínimos. La verdad es que escuchándole a usted es como hacen las cuentas los niños. 2 más 2 igual a 10.
porque usted suma absolutamente todo y está sumando, y lo sabe, y decía mi compañero Jaime Aneiros de las mentiras esta mañana, está sumando aportaciones y compromisos del gobierno anterior. Y entonces no es que le salgan 30 millones, es que le pueden salir 800 millones. Portavoz ocasional del Partido Popular. Por lo tanto, mire, y además hay una cuestión absolutamente indignante para esta ciudad. Que usted venga a sumar lo del Teatro Fraga es ciertamente para descalificar a los 5 concejales del Partido Popular. Pero ustedes no piensan que esta ciudad merecía el Teatro Fraga. Ustedes no se han planteado nunca que lo que tenía que decir el Partido Popular aquí en Pontevedra era pedir que ese edificio retornase a la ciudad de Vigo por lo mucho que le ha dado esta ciudad al conjunto de Abanca y de la anterior Caja de Ahorros. Caja de Ahorros que ustedes se cargaron y viene a sumar ahora lo del Teatro Fraga, si lo que tendrían que hacer era pedir perdón por haber ingresado un dinero de la Diputación en colaboración con la Xunta a una entidad que lo que tenía que haber hecho era haberle dado el edificio Fraga a esta ciudad. Y viene usted aquí tan tranquila a decir que hay que sumar. Bueno, es absolutamente inconcebible. Miren, yo no sé lo que van a votar, pero desde luego usted tenía una oportunidad inmejorable por el cargo que ocupa y era decir que sí a lo que proponemos o inclusive incrementarlo. Pero claro, ¿sabe lo que ocurre y el problema? Es que el Partido Popular no pinta nada, nada. La noche electoral creían que iban a tener la presidencia. A continuación, mentira. A continuación se quedaron con la vicepresidencia primera y hoy ocupan la vicepresidencia segunda porque no hay tercera, que si no serían la tercera. Así que voten a favor, haga el favor. Sometemos esta moción do Grupo Socialista a 12ª votación. Votos a favor da moción? Votos en contra? Queda aprobada por 19 votos a favor e 5 en contra. Pasamos ao 13º punto da orde do día, moción do Grupo Municipal Socialista respaldando a posición do Goberno de España en defensa da paz e o recoñecemento de Palestina como Estado. Ten a palabra o Grupo Socialista. Grazas, presidenta. Hai case 2 anos que o mundo é testemunha dun grao inconcebible de morte e destrucción na fraixa de Gaza ocupada. O 7 de outubro de 2023, Hamás perpetrou un atentado terrorista en Israel que os socialistas condenamos firmemente dende o primeiro momento, sen paliativos, exixindo a liberación inmediata dos reféns. Pero tamén é certo que dende hai case 2 anos todos os cidadáns do mundo estamos a ser testemunhas en directo da morte e destrucción dun pobo, Gaza e Cisjordania, da poboación civil. O brutal ataque de Israel contra a poboación palestina ten asesinado a máis de 65.000 persoas, das que se calcula que 18.500 son crianzas. Un arrasamento non só de infraestructuras críticas, de barrios enteiros, asistimos ao asasinato de médicos, de enfermeiras, de traballadores de ONGs. Israel ten desplazado dende o 7 de outubro de 2023 a máis de 2 millóns de palestinos e palestinas, sometendo a un pobo a hambrunas sen precedentes, vulnerando o dereito internacional e o dereito humanitario. As mortes causadas por parte de Israel na poboación civil non son un exercicio do dereito de lexítima defensa dun Estado. É o exterminio dun pobo. Non son accidentes, non son danos colaterais, son o resultado dunha estrategia militar liderada por Netanyahu de bombardeos intensivos sobre a poboación civil. Casas, hospitais, universidades, escolas, museos, igrexas, destrucción e aniquilación dun pobo que ten dereito a ser, que ten dereito a existir e ten dereito a se representar a si mesmo. Tácticas de guerra sometendo a un pobo a hambruna, vulnerando o dereito internacional, como dicía, así como os dereitos humanos individuais. O
informe da Comisión Internacional Independente de Investigación sobre o territorio palestino indica que Israel ten cometido cando menos 4 dos 5 actos xenocidas definidos polo dereito internacional dende o inicio desta guerra. Asasinar a membros dun grupo, causar graves danos físicos e mentais, infringir deliberadamente condicións destinadas a destruir ao grupo e impedir nacimentos. A Convención de Nacións Unidas do ano 48, adoptada tras o asasinato en masa de xudíos pola Alemania nazi, define o xenocidio como os crimes cometidos coa intención de destruir total ou parcialmente a un grupo nacional, étnico, racial ou relixioso. Israel está a someter deliberadamente a condicións de vida calculadas para provocar a destrucción total dun pobo, atentando contra estructuras esenciais. Un exterminio ilegal que nos rexeitamos hoxe neste pleno, sumándonos, ademais, ao posicionamento valiente do Goberno de España, que se ten situado á vanguarda da acción internacional en defensa dos dereitos humanos do pobo palestino e da solución de dous estados, Israel e Palestina, como única vía para unha paz xusta e duradeira. España foi dos primeiros países en acudir xunto con Sudáfrica ao Tribunal Internacional de Xustiza para denunciar a situación en Gaza baixo o marco da Convención para a Prevención e a Sanción do Delito de Xenocidio. No ano 2024, o Goberno de España, de forma valiente, recoñeceu o Estado de Palestina, o primeiro país europeo en facelo, e dende entón está a traballar intensamente para sumar apoios internacionais, liderando iniciativas diplomáticas no ámbito da Unión Europea e tamén, como veíamos hai uns días, no ámbito de Nacións Unidas. Por isto, hoxe, o Goberno municipal quere traer esta moción ao Pleno para, con toda solemnidade, sumar esforzos para parar este xenocidio. Sí, xenocidio. As decisións solidarias e coherentes cos dereitos humanos nos interpelan a todos e cada un de nós, para que hoxe nos sumemos ao grito unánime para parar este exterminio. Os concellos, como administración máis próxima á cidadanía, non podemos permanecer indiferentes. A defensa da dignidade humana, o respecto ao dereito internacional humanitario e a solidariedade con quen sofre son principios que forman parte dos valores democráticos das nosas institucións e da cidadanía viguesa. Moitas gracias. Ten agora a palabra o voceiro do Bloque Nacionalista Galego. Como portavoz do Grupo Municipal do BNG, créanme, gostaría inmenso de poder facer unha intervención diferente, mas vostedes non son capaces de se impoñeren a súa pulsión de fobias sectarias e non acaban creando nunca as condicións nin tan sequera para coincidir no que se coincide. Mire, esta moción do Partido Socialista ten antecedentes. O máis inmediato é que o Grupo Municipal Socialista vetou de maneira absolutamente incomprensible e injustificada unha proposta de declaración institucional registrada polo BNG. Unha decisión na que adiantaron pola dereita a un Partido Popular titubeante en relación a Palestina, pero que neste caso tivo a decencia de se abster na Xunta de Portavoces. E cal é a razón dese veto? Só unha. O sectarismo. Non deron ningún só argumento. Non propuxeron ningún só cambio concreto do texto que presentou o BNG. Pero ten tamén antecedentes algo máis antigos. Levan vostedes o Goberno Municipal de Abel Caballero desde outubro de 2023, cando se iniciou o xenocidio en curso na Palestina, arrastrando os pés. Un xenocidio que temos que dicir dende o BNG que se engade a 77 anos dun brutal réxime de ocupación ilegal e de apartheid, con reiterados incumprimentos de resolucións das Nacións Unidas e flagrantes vulneracións dos dereitos humanos e mesmo crimes de lesa humanidade. En novembro de 2023, vostedes vetaron unha primeira proposta de declaración institucional formulada polo BNG. En xuño de 2024 volveron vetar outra proposta de declaración institucional co agravante de que quen a facía era a Plataforma Cívica por Palestina de Vigo, da que facía parte o propio Partido Socialista. Opuxéronse a que o Concello de Vigo puidese dedicar un concello con máis de 400 millóns de euros de orzamento, apenas 300.000 euros destinados á axuda humanitaria a Gaza. E tamén opuxéronse a recoñecer coa medalla da cidade a UNRWA.
Mesmo nesta altura, case 2 anos despois, o seu veto sectario e a súa posición de quita e pon impediu que nesta Casa do Concello ondease un só día a bandeira da Palestina, porque debe ser que pro seu goberno as vítimas na Palestina merecen menos dese xesto solidario do que as vítimas na Ucraína. E agora traen unha moción que se reduce a unha ben pouco disimulada louvanza do seu goberno en Madrid, tan indisimulada que até na terceira liña xa falan de si mesmos, de si mesmas, que é basicamente o que saben facer. Unha moción que o BNG, infelizmente, non podemos apoiar, a que non nos vamos opoñer. Non podemos sumarnos porque omite de maneira incomprensível cuestións clave que entendemos deben ser sobre o que se pronuncie este pleno. Facémolo despois de ter logrado nós, o Bloque Nacionalista Galego, que o pasado mes de maio esta corporación se pronunciase condenando o xenocidio da Palestina, declarase persona non grata a Netanyahu e o seu gabinete criminal e recollese unha ampla, bondosa relación de medidas concretas interpelando a todas as administracións, o Goberno español, a Xunta e mesmo o propio Concello. E vostedes deciden, na súa moción, deliberadamente vetar a posibilidade restar a posibilidade de que este Concello impida a participación de Israel ou de representantes de Israel ou de entidades que xustifican ou non condenan o xenocidio en eventos públicos na nosa cidade, así como recoñecer a mobilización social en contra do xenocidio. Vostedes rexeitan en Vigo o que o seu propio grupo no Concello de Pontevedra acaba de aceptar e de aprobar, xa que tanto lles gusta invocar a cidade do Lérez, non? E é por iso que nos lle formulamos unha emenda, para seguir dando pasos de verdade que non sexan dicir que ben o fai Pedro Sánchez. Para dar pasos de verdade para illar internacionalmente a Israel, para visibilizar a denuncia contra o xenocidio e para estimular a resposta social diante deste. Por iso propoñemos que nesta moción se inclúa que o Concello do Vigo se compromete a que a nosa cidade non acolle ningún evento de carácter deportivo, cultural ou de outra índole na que participen representantes de Israel, demandando que os gobernos da Deputación, da Xunta do Goberno adopten o mesmo acordo, apoiando a solicitude para que o Comité Olímpico Internacional exclúa o Estado de Israel das competicións deportivas internacionais como se fixo con outros estados, expresando, ademais, o maior recoñecemento institucional, a vigorosa solidaridade expresada de maneira continuada polas viguesas e vigueses en favor do pobo palestino, facendo un chamamento a seguir a dar a batalla nas rúas, a seguir a visibilizar esa solidaridade, a seguir a mobilizarse para exixir o dereito da Palestina a se constituir nun Estado libre e soberano con paz e seguridade e brindando o apoio expreso deste Concello a manifestación nacional convocada pola Coordinadora Galega de Solidariedade con Palestina para o vindeiro 5 de outubro en Santiago, baixo o lema 2 anos de xenocidio, 77 anos de ocupación. Isto é adoptar acordos e non apenas un posado. Ten a palabra o Grupo Popular. Grazas, Presidenta. O Partido Popular condena unha vez máis e as que fagan falta rotunda e enérxicamente a masacre indiscriminada da poboación civil gazatí que está a levar a cabo o goberno de Netanyahu en territorio palestino. A ofensiva e posterior invasión militar israelí da Franja de Gaza en resposta ao atentado cometido por Hamas o 17 de outubro de 2023 excede o seu dereito á lexítima defensa e quebranta o dereito internacional humanitario. En consecuencia, é completamente rexeitable e compre que se deteña asiña mediante un alto fogo definitivo que posibilite restaurar a paz, establecer corredores humanitarios para a entrega urxente e segura de víveres e medicinas, a volta dos desprazados e a liberación dos reféns. Esa, dende logo, é a nosa máxima preocupación e prioridade, non un debate sobre a cualificación xurídica que merece esta barbarie. Diso se encargará a Corte Penal Internacional, que precisamente o está a investigar, e do seu veredicto se irá a condena que merecen os responsables deste crimen, sen impunidade. Xa que logo aquí ninguén está a negar nada, que quede claro. Por certo, unha postura que defende tamén o secretario xeral da ONU e a Unión Europea. E ata aí ben pouco mesmo o goberno de Pedro Sánchez cando xa había milleiros de mortos entre as ruínas de Gaza e as imaxes xa reflectían a devastadora crise humanitaria que estamos a vivir e que concordamos é imposible de digerir. E iso non é nin porse de perfil, nin negar nada, como digo, nin equidistancia. Porque entón tamén poderíamos dicir aquí que aqueles que non mencionan a Hamas na súa intervención ou nas súas propostas de declaración institucional tamén se poñen de perfil diante dos terroristas que asasinaron a sangre fría a 1.200 persoas que estaban a participar nun festival de música e secuestraron a outras 252, moitas delas aínda no seu poder como reféns, que se negan a soltar.
Ou é que esas persoas non eran tamén poboación civil indefensa? Ou é que acaso alguén pensa que ese grupo terrorista que está a utilizar o seu propio pobo como escudos humanos ten algún tipo de justificación ou eximente para non merecer a súa condena? Por certo, para falar de equidistancias e equilibrismos retóricos, recoméndolles un vídeo en internet no que se lle pregunta a señora Ana Pontón si considera a Nicolás Maduro un ditador, logo de roubar as eleccións e perseguir a oposición. O señor Pérez Iglesias coñece moi ben porque estaba ali e calou. Se cadra antes de volver a dar leccións e pontificar sobre a democracia e dereitos humanos, o primeiro que debía facer era mirarse no espello e repasar ese vídeo, e tamén algún que outro post que ten publicado. O pobo de Palestina ten o dereito a existir e a facelo en paz. Este partido defende a solución dos dous estados e, polo tanto, o recoñecemento de Palestina como tal, dende o consenso da comunidade internacional, que é o que vale. E por iso que o goberno de Israel debe parar xa mesmo a súa ofensiva e retirar as tropas da Franja de Gaza para devolvela aos seus lexítimos moradores. E digo ben, o goberno de Israel e non Israel, porque non son o mesmo, como non é o mesmo o goberno de Maduro, afortunadamente, o pobo de Venezuela. E, dende logo, antes de vetar nada a ninguén, que pode que nin tan sequera este en representación do seu país, sería bo que primeiro existira un posicionamento onde corresponda sobre o seu hallamento internacional e expulsión de calquera participación alén das súas fronteiras. Mais que nada, tamén para non volver boicotear agora o que apenas hai uns meses aplaudían vostedes en Lugo. E, dende logo, jamás non pode ser parte do futuro dos palestinos, como, por certo, ten solicitado o nada sospeitoso presidente da Autoridade Nacional de Palestina, Mahmoud Abbas. Estamos todos de acordo niso, sí ou non? Dito isto, tamén compre sinalar a utilización que o PSOE fai deste asunto coa moción que trae hoxe o Pleno. Unha moción que, ao igual que a declaración institucional proposta polo BNG na Xunta de Portavoces, é un texto de parte que non pretende acadar o consenso, senón afondar na división. Tanto é así que o primeiro punto do acordo di literalmente o seguinte: respaldar a posición do Goberno de España en defensa da paz. Que é aquí o máis importante para o PSOE? Respaldar o Goberno de España ou a defensa da paz? Dende logo que nós, o Partido Popular, estamos co segundo, para respaldar o goberno de Pedro Sánchez, xa está o BNG, que diso se ve moito. E conclúo. Miren, eu non teño a máis mínima dúbida de que ninguén dos que estamos hoxe aquí, nin as nosas respectivas forzas políticas, estamos todos en contra e condenamos sen ambases o que está a acontecer en Gaza. Chamémoslle como lle chamemos. E que todos os que estamos aquí as nosas respectivas forzas políticas desexamos e reclamamos unha paz urxente e definitiva. E, por suposto, que os palestinos poidan volver á súa terra e vivir en paz. Nese camiño estamos todos xuntos e unidos. Nós quedámonos con iso, agardo que vostedes tamén. Mais nada, moitas grazas. A verdade é que é duro escoitar dende aquí moi ben, Que duro, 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 Cando están asasinando a nenas, nenos, persoas ancianas, abocando a fame, a falta de auga, un xenocidio en toda regla, e escoitar a concelleiras do Grupo Popular decir moi ben. Que duro, que duro. Ten a palabra para pechar o debate, señora Aguiar. Que duro, que duro. Grazas, presidenta. Ten a palabra, señora concelleira. Señor Pérez Iglesias, moita Palestina ao pescozo, pero hoxe dándolle a espalda aos palestinos por unha mera cuestión partidista, porque vostedes practican un nacionalismo excluinte. E eu lle rogaría que hoxe, dada a solemnidade do momento, abandonara vostede ese tono de soflama, de descalificación permanente e de autobombo, por outra parte, porque parece que van a ser conseguir vostedes a paz en Palestina e vai a ser vostede o que vai a conseguir. E, señores do Partido Popular, hoxe tuveron unha ocasión magnífica para poñerse do lado correcto da historia. Unha vez máis o desperdician, porque facendo seguidismo do mandato do señor Feijóo nesa deriva na que está instalado o Partido Popular, vostedes hoxe aquí se negan a falar de xenocidio, que é o que está sucedendo en Palestina, un auténtico xenocidio. Igual que se negaron ou intentaron negarse a facer un minuto de silencio no Parlamento de Galicia hai uns días nun acto de vergonza
pero de vergonza sin límites. Mire, claro que sí, claro que vimos aquí a poñer en valor a postura do Goberno de España e do noso presidente Pedro Sánchez, porque foi o primeiro que foi a Israel sentarse delante de Netanyahu e decirlle á cara o que moitos non se atrevían a dicir, que estaban en unha posición todavía de tibieza. Ora todo o mundo súbese ao carro. Claro que este grupo municipal pon en valor o que está facendo Pedro Sánchez na comunidade internacional. Por certo, non solamente o pon en valor toda a comunidade internacional, o pon en valor todo o mundo, porque é unha vergonza que alén diga que vimos hoxe aquí a lavarlle a cara a Pedro Sánchez. Non, non, vimos a posicionarnos firmemente con todas as accións que ten levado a cabo Pedro Sánchez nun acto de valentía sen precedentes nun presidente dun goberno como España. Porque nos 2 últimos anos o noso país triplicou as súas achegas á Axencia de Nacións Unidas para os refuxiados. O goberno de España propuxo no Consello Informal de Copenhague un plan de acción urxente orientado a deter a violencia e a protexer a poboación civil de Palestina. Neste último mes, o Consello de Ministros aprobou un paquete de 9 medidas que, por suposto, que este goberno municipal respalda, acata e vai a divulgar e a defender. Solo faltaría, porque ademais somos unha administración local que temos que dar exemplo aos nosos cidadáns. E sabe que máis? Que os cidadáns de Vigo apoian que nos apoyemos ao goberno de Pedro Sánchez nesta política valiente. Moitas gracias. Gracias, señora concelleira. Antes de someter esta moción a votación, eu non vou entrar nunha trifulca cando o que está en xogo é a decencia da humanidade de non mirar cara a outro lado cando se está producindo un xenocidio. Usar argumentos como hoxe temos escoitado aquí por parte do Grupo Popular, e máis grave escoitar argumentos como os que escoitamos a señora Ayuso en Madrid, que provocan horror, horror, horror. Son unha vergoña para un mundo que aposte polos dereitos humanos, que é o que está en xogo, os dereitos dun pobo. Polo tanto, non vou entrar en trifulcas de quen é máis defensor, quen menos defensor, quen leva bandeiras ou quen non as leva, porque a cuestión non é eso. A cuestión é lograr que o mundo poida parar o xenocidio. E iso só se pode facer nos espacios onde hai capacidade de decisión internacional. E, por certo, España, sí. Guste ou non guste o concepto de España. Guste ou non guste Pedro Sánchez, que eu non lle pido ao BNG nin a ningún outro partido que lles caiga ben, lles guste ou apoien. O apoiamos nós, e moito, e con moito orgullo. Non, pero negar que é quen está dobregando ao resto dos países que estaban mirando cara ao outro lado e negar a realidade. Pero eu non quero entrar aí. Eu só quero entrar en que o grupo do BNG ten 3 concelleiros, unha concelleira e 2 concelleiros neste pleno. E pretendían impoñer a súa declaración institucional, impoñela, non debatila, nin acordala, impoñela. Tanto é así que antes de presentala aos grupos a fixeron pública nos medios. Eso non se chama partidismo, eso se chama poñer por riba de todo os dereitos do pobo palestino. Na comisión informativa presentouse unha alternativa, e non o neguen, tanto que eu participei na súa redacción, e lles plantexamos que tiñamos toda a mañán para intentar acordar entre as dúas declaracións e facer copartícipe tamén ao Grupo Popular, que xa sabíamos que non ia ser copartícipe porque teñen prohibido recoñecer que hai un xenocidio en Palestina. Pero vostedes e nós sí que poderíamos ter alcanzado un acordo dunha declaración conxunta e non foi posible. Polo tanto, cada un que asuma as súas responsabilidades, cada un as súas, pero hai que contar a verdade. Vostedes non lle poden impoñer a maioría deste pleno, a maioría absolutísima deste pleno,
os seus posicionamentos. Non poden. Ustedes teñen que acordar que é o que deberíamos facer. E, polo tanto, eu sinto moito que neste tema tan grave, que estou segura que a vostedes lle xenera o mesmo noxo que nos xenera a nós. Non teño ningunha dúbida, Eu non teño ningunha dúbida que vostedes consideran que é inaceptable o xenocidio que está ocorrendo en Palestina. Es que non teño ningunha dúbida. Non me costa nada decilo en público, pero sí que temos que contar a verdade. Foi unha pena que non fóramos capaces de darnos un prazo para acordar, porque o acordo sempre significa que uns e outros pois teñen que non levar aos máximos as súas posicións. Deso se trata no acordo e no diálogo. Sinto moitísimo, pero creo que isto o tiña que aclarar porque foi así. E agora sometemos esta moción, que entendo que había unha enmenda que non acepta o Grupo Socialista, polo tanto, votamos a moción nos seus xustos términos. Votos a favor da moción do Grupo Socialista respaldando a posición do Goberno de España en defensa da paz e o recoñecemento de Palestina como Estado. Votos a favor? Votos en contra? Abstencións? Queda aprobada con 16 votos a favor e 8 en contra. Perdón, abstención. Dígame, señora. En todo caso, eu teño que pedirlle ao resto dos grupos se estarían de acordo en guardar un minuto de silencio. O voceiro do BNG me confirma que sí e o grupo do Partido Popular tamén, polo tanto, imos... Perdón, que teño que... Imos guardar ese minuto de silencio contra o xenocidio en Palestina. Concelleiras e concelleiros, pasamos agora a parte do control e no punto 14, dar conta das liñas fundamentais do orzamento do 2026. Para a súa presentación ten a palabra o concelleiro de Economía e Facenda. Ben, bo día de novo a todas e todos, neste caso para dar conta desas liñas fundamentais que se elaboraron durante o pasado mes de agosto deste verán, por lo tanto, traballando sen cesar, traballando sen descanso por esta cidade neste período estival para programar, para planificar o orzamento de 2026 e, por lo tanto, para iniciar comunicando ao Ministerio de Facenda cales son as liñas xerais do orzamento de Vigo para 2026, liñas xerais que continúan coa política de transformación, de mellora constante da cidade, de mellora das condicións de vida da cidade e de apoio aos sectores da cidade. Hai que recordar tamén que neste orzamento de 2026 serán de novo da aplicación as reglas fiscais de teito de gasto de estabilidade despois do período de suspensión que finalizou, que está xa, digamos, superado neste ano 2025, e hai que recordar tamén, neste caso, que esta aplicación das regras fiscais ven marcada polo voto en contra no Congreso dos Diputados do Partido Popular a unha proposta do Goberno que pedía, que solicitaba flexibilizar
esas regras fiscais. Por lo tanto, isto significa un maior axuste, unha maior contracción do gasto, da capacidade de gasto tamén para as administracións municipais, incluso para as que goberna o Partido Popular, pero no caso de Vigo tamén a sumisión a ese gasto menor do que permitiría o acordo do Goberno de España. Como xa é tradicional nos últimos anos deste goberno, os orzamentos para 2026 son tamén de débeda cero no capítulo 9 de gastos, nas amortizacións de calquera débeda, porque non temos préstamos e débedas con entidades, e tamén cero no que se refire aos intereses que figurarían no capítulo 3. Hai que recordar unha vez máis que este goberno heredou unha cidade endebedada en máis de 66 millóns de euros, endebedada tamén con auditorio polo que pagamos 32 millóns de euros, endebedada tamén por uns parkings polos que tivemos que pagar 15 millóns de euros. Por lo tanto, un endebedamento excesivo que nos deixou o Partido Popular, que fomos quen de revertir e de colocar en débeda cero, coa finalidade de dedicar todos os recursos á cidadanía. Se temos en conta os principais capítulos de gasto, o capítulo 1 de personal recolle partidas necesarias para a creación de novas plazas e tamén para a actualización salarial conforme ás normas vixentes. No capítulo 2, que crece máis dun 3%, crece máis de 10 millóns de euros, se recollen os principais contratos para a cidade. O contrato de servicio de axuda no fogar, que ten un incremento de máis de 3 millóns de euros derivado da nova licitación. Tamén se recolle ese pagamento do que vimos falando de que temos que pagar a Sogama 10,2 millóns de euros cando pagábamos 6 millóns de euros no ano 2023 e, por tanto, ese incremento brutal do canon de Sogama, se queren falar de sablazo, falamos de Sogama, o incremento no contrato de xardíns con máis de 4 millóns, isto é unha mellora de máis de un 50% respecto do que existe no ano 2025, os parques infantís que tamén se melloran con un incremento de máis dun 39%, ou a posta en marcha do Pazo da Raposeira, pero continuando tamén con actuacións de mellora e de conservación no Vigo vertical, nese Vigo que transforma, nese Vigo que mellora as condicións de vida das persoas. Tamén asumindo certas competencias autonómicas, mellorando o contrato de limpeza nas instalacións dos colexios e tamén coa licitación de escolas infantís que está actualmente en marcha. Por lo tanto, un incremento do capítulo 2 dese contrato de bens, ese capítulo de bens correntes de servicios que é significativo. No capítulo 4 tamén hai incremento, porque se incrementa o importe das axudas ao transporte, pasando de 16 a 20 millóns de euros, tamén as becas de libros, de comedor, axudas de emerxencia, alimentos ou de alugueiro, fomentando tamén, apoiando, como non, sempre o deporte, o emprego e a cultura. No capítulo 6 arrancamos cun orzamento de partida do entorno, arrancaremos cun orzamento de partida do entorno dos 40 millóns de euros, aos que se incorporarán os remanentes que temos nesa execución plurianual das obras e que darán lugar tamén á cabida das axudas que percibamos de Europa, fundamentalmente a través do EDIL, da Estrategia de Desenvolvemento Integrado Local, dos fondos Next Generation, das axudas da Fundación Biodiversidade, da axuda do Ministerio de Transporte para a Avenida de Madrid e agardamos na resolución do PERTE do agua. Por tanto, orzamento para 2026 en liña de saída e preparado para entrar en vigor o 1 de xaneiro de 2026. Gracias. Grazas. Grupo do BNG. Sí, presidente, permítame principiar por afirmar que por máis que se use e abuse da quenda final para intentar deitar un determinado relato de parte, donde logo este portavoz e o Grupo Municipal que represento confiamos plenamente na inteligencia das persoas que saben exactamente en que termos se desenvolven os debates, que afirma cada quen e que pode rebatir cada quen. Digo, tamén para que conste en acta. En relación ás liñas orzamentarias, o marco de liñas orzamentarias para o ano 2026, estamos diante dun documento que, para alén das grandes magnitudes económicas, non avanza, técnicamente non é exixível, mas políticamente poderían facelo, ningunha definición concreta do que se quere facer. Iso sí, o que infire todo o documento que, grosso modo, o seu goberno municipal vai insistir no de sempre, en máis do mesmo. Temos que lamentar nese sentido que no proceso de cara á elaboración dos orzamentos do vindeiro ano, que teñen neste marco orzamentario, nestas liñas orzamentarias, un dos seus fitos de tramitación, mas que non conclúe niso,
que neste proceso de elaboración das contas do vindeiro ano o seu goberno un ano máis, non teña amosado ningunha disposición a dialogar, a recoller ideas, a recoller propostas, a contrastar. E por iso, diante dos seus orzamentos en réxime de monólogo, elaborados polo Partido Socialista para o Partido Socialista, dende o BNG temos que insistir en que Vigo, en que a cidade, necesita e merece duns orzamentos de toda a cidade e para toda a cidade. Lembrando algo que se cadra é moi evidente, pero que vostedes habitualmente esquecen por esa confusión totalizante na que viven inmersos e inmersas, de que os recursos do Concello de Vigo, eses 345 millóns, son algo menos, de créditos iniciais que xa anunciou Abel Caballero van ter os orzamentos do vindeiro ano, eses recursos non son do goberno. Son recursos de todas as viguesas e de todos os vigueses que deben ser utilizados para a mellor atención das necesidades reais de todas as viguesas e de todos os vigueses en todos os barrios e parroquias desta cidade que ten 110 kilómetros cadrados. Recursos que deben ser utilizados, recursos para executar, orzamentos que se efectivicen e que se materialicen en feitos, para que os seus anuncios de autobombo non sigan engordando coa máis que evidente dopaxe mediática financiada co diñeiro de todos, non sigan engordando esa xigantesca bola de promesas incumpridas. Mas eu teño que agradecer que se traia esta resolución a dar conta e este debate no plenario porque permite refutar unha das falsidades das que maneira máis pertinaz, máis insistente ten insistido, ten reiterado o señor Aneiros, o conselleiro de Facenda, en relación ao nivel de execución orzamentaria, que en realidade sería o nivel de inexecución. Non o vai facer este portavoz municipal da oposición, que representa un grupo con dous concelleiros e unha concelleira que son tan representantes da cidade como calquera dos restantes asentos desta corporación. Vai no facer a Dirección Superior Contable de Orzamentación, ratificada polo Servicio de Intervención Municipal, que acredita a corrección das estimacións que fai esa dirección a respecto da execución do orzamento deste 2025, dándoas por certas. E, ademais, utiliza, señora Aneiros, xa por pedagogía, esa columna que a vostede non lle gusta, que utiliza o BNG, que é a única que sirve para medir a execución, que o de obrigas recoñecidas netas e non apenas o de gasto comprometido. E que di a súa Dirección Superior de Contabilidade e Orzamentación? Pois di que este ano 2025 o flamante goberno de Abel Caballero e a súa absolutísima maioría absoluta vai fechar o exercicio deixando sin executar 116 millóns de euros do total de 423 dos créditos definitivos. Isto significa que vostedes van deixar de gastar case un 30% do orzamento que nutren de maneira evidente cos impostos e cos achegas das viguesas e dos vigueses. Pero vamos a un detalle moi importante. Vostedes que falan de que hai que sair á rúa, de que as obras están en marcha. Que di a súa propia estimación a respecto da execución do capítulo 6 de investimentos? Pois nada menos que van deixar sin executar case o 70% do orzamentado, isto é, 84 millóns de euros dun total de 122. Vostede fala de investimentos plurianuais, mas se repasamos os informes de execución, que vostede entendo que non vai discutir, elaborados polos servicios técnicos desta casa, non? E adverados polo Servicio de Intervención Municipal, se repasamos a conta xeral que mesmo esta corporación vende a aprobar, o único que constatamos como plurianual é a inexecución. Vostedes fan esta falsa bicicleta financeira de dicir que van gastalo mañá, pero en realidade non o gastan nunca. E por iso acaban engordando uns remanentes que coa entrada con plenos efectos en vigor das regras de gasto van quedar novamente inmovilizados na súa meirande parte. Grande xestión da que poder presumir, señora Negros. Ten a palabra agora o Grupo Popular. Grazas, presidenta. Hoxe dan conta neste pleno das liñas fundamentais do orzamento do Concello de Vigo para o ano 2026, un documento que, en teoría, debería marcar as prioridades da cidade para o próximo ano, pero que hoxe se presenta é simplemente un copia e pega do informe do ano pasado, cun cambio de data e unha actualización contable de 10 millóns de euros. Para ser concretos, o gasto non financiero previsto pasa de 292 millóns de euros a 302. É dicir, esa suba dos 10,3 millóns que supón un incremento do 3,5 con respecto ao orzamento base do ano 25. Pero máis alá desa cifra, nada cambia.
non hai novas prioridades sociais, non hai ningunha referencia a mellora en vivenda, conciliación, emprego juvenil ou servicios públicos. Non hai ningunha sinal de reflexión sobre a baixísima execución orzamentaria deste ano, que a xuño do 2025 apenas chegaba ao 30% no total e un ridículo 6% no capítulo de investimentos reais. Que conformistas son e canto presume o alcalde con estes precedentes? Como se pode manifestar fai uns días como sempre en Vigo, en tiempo e en forma, e todo moi planificado? O documento fala de equilibrio orzamentario, como tamén o facía en 2025, pero non aclara como se pensa conseguir ese equilibrio cando o goberno local segue sen executar as partidas sociais, acumulando remanentes ano tras ano e modificando o orzamento cada 2 meses para tapar a súa propia falta de planificación. A realidade é que este documento repite palabra por palabra o modelo do ano pasado. Mantense a previsión de débeda cero, sen explicar se hai marxe para investimentos estratégicos, mantense a referencia a suspensión das regras fiscais, pero sen aproveitar esa marxe que precisamente dá o Goberno central para transformar a cidade, reforzar servicios sociais ou impulsar investimentos. Esa marxe existe, pero Vigo non a usa. Non a usa, pero si recauda, e quere recaudar máis. O Concello prevé ingresar máis en 2026, grazas á suba dese 4% nos impostos e tasas municipais aprobada coas ordenanzas, porque este goberno subirá o IBI, subirá o IAE, os prezos das escolas municipais, as tarifas deportivas, pero iso non aparece reflectido nin explicado expresamente nestas liñas fundamentais. Limítase a referenciar as ordenanzas. Parece que ese 4% moléstalle no informe. Un 4%, por certo, máis para recaudar, fronte a un 1,8% de incremento salarial no capítulo 1 de persoal. O que se aparece no orzamento, doulle as grazas á señora Guial que voltase o pleno, porque o concelleiro igual lle ten que explicar o Consello de Facenda, o señor Aneiros, a señora Guial o cofinanciamento que se aparece neste informe de máis de 8 millóns de euros no servizo de axuda no fogar, ese servizo, esa cofinanciación que reiteradamente negan e, polo tanto, minten. E pon expresamente o documento. En relación coa subvención para o servizo de axuda no fogar, ten en conta o aumento das horas do servicio que se vai prestar. A previsión estará en función das horas. 625.000 horas por esos 12,5 euros do financiamento. Anda, que casualidade. O 50% que lle corresponde do cofinanciamento e que si está no informe. Como digo, o señor concelleiro igual yo debe de explicar a señora Aguiar para que o entendan dunha vez. E desde o Grupo Popular o que vemos é unha inercia preocupante. A cidade necesita un novo rumbo, pero o Goberno repite o mesmo esquema ano tras ano. Hai máis recursos, pero non se usan nin se transforman en mellores servizos. Hai necesidades sociais crecentes, pero non se recollen nestas previsións. Por todo isto, desde o Partido Popular reclamamos que se presente un orzamento 2026 que vaya máis alá da contabilidade e teña realmente alma política, que se prioricen áreas clave como a vivenda pública, a atención social, o emprego e a conciliación. E, sobre todo, que se execute o que se orza e non se converta nun simple titular de prensa. Porque dedicaríanlle moito tempo, señora Aneiros, pero non cambia absolutamente nada. E Vigo que merece que traballen neste orzamento porque Vigo necesita un orzamento con propósito en un informe que non ten sentido nin contido. máis nada, moitas grazas. Ten agora a palabra o Grupo Socialista para pechar este punto de orde do día. A verdade é que a intervención da representante do Partido Popular pon de manifesto cales son as competencias da Xunta de Galicia. Demanda máis intervención en vivenda, a Xunta non se lle ve, máis intervención en conciliación, a Xunta non se lle ve, máis aportes en emprego, a Xunta deixa sin executar os fondos de emprego e devolve os fondos europeos de emprego. E mire, saca o tema do SAF, os servicios de axuda no fogar. Miren, sí que é certo, a Xunta aporta unha cantidade de diñeiro por cofinanciar o SAF. Pero sabe canto nos costa adicionalmente o Concello de Vigo? Máis de 6 millóns de euros que poñemos dos cartos dos vigueses para dar ese servicio de axuda no fogar. Un servicio que costa máis de 14 millóns de euros e o que a Xunta non aporta nin sequera a mitade do coste. Por tanto, aí está a carencia da Xunta de Galicia. Para aí van os impostos, sí, porque iso retorna nas persoas maiores que usan o sistema de axuda no fogar. Mire, fala vostede de suba na recaudación. Xa yo dixen na anterior intervención. O que sube é o Gama.
Sogamano sube 4 millóns de euros máis este ano. Pasamos a pagar 10.200.000 euros a Sogama. Unha subida do 69% se o comparamos con 31 de decembro de 2024. Ese é o sablazo fiscal de Sogama, ese é o sablazo fiscal a subida de impostos do PP. Para qué? Para cubrir esas contas deficitarias da Sociedade Pública Mixta da Xunta de Galicia. E falan vostedes da débeda cero, sí, débeda cero que temos por bandeira neste goberno, en este concello, dende fai anos. O dicía na miña intervención, 66 millóns de euros simplemente de débeda que deixou o goberno do Partido Popular, o que lle engadimos un auditorio e uns cantos parkings que tivemos que pagar con recursos propios. Pero mire, é que as modificacións orzamentarias no exercicio están para eso, para incorporar remanentes, para modificar, para adaptarse ás circunstancias. Por lo tanto, nada extraordinario. E o Bloque Nacionalista Galego, como xa o decía o seu lema na campaña, Vigo merece máis, señor Pérez Iglesias, sí. Vigo merece máis que vostedes. Falan de execución, cando en Pontevedra, onde gobernan, non son capaces de executar nin o 60% do orzamento. Non executan nin o 60% do orzamento. A execución en Vigo supera o 80%. Por lo tanto, vamos a darlle leccións de execución ao Bloque Nacionalista Galego. E mire, nos escoitamos a toda a cidade, escoitamos para incrementar as axudas, sí, se van a incrementar as axudas neste orzamento, para mellorar zonas como pode ser o Parque Matías, ou mesmo Teis, con a piscina municipal e coa biblioteca. E hai que dicilo alto e claro, na última modificación orzamentaria votaron que non a esa incorporación de máis diñeiro para Teis. Votaron que non, por lo tanto, a Teis. Votaron que non a máis axudas para as familias que tamén viven en Teis. Miren, nos decimos sí, nos executamos o orzamento. Gracias. Gracias, señor concelleiro. Finalizado o punto 14º da orde do día, pasamos ao punto 15º, dar conta de resolucións de alcaldías ditadas entre o 19 de 8 e o 18 do 9, do 19 de 8 e o 18 do 9. Algúnha observación? Pois queda dada conta. No punto 16º, dar conta de resolucións asinadas por concelleiros, concelleiras, delegados, delegadas, ditadas tamén entre o 19 de 8 e o 18 do 9, incluídas no expediente deste pleno 5121/1101. Algúnha observación? Queda dada conta. Pasamos agora ao punto 17º, formulación de rogos. Si, o Bloque Nacionalista Galego trasladamos o seguinte rogo ao Goberno Municipal para que se dirixa ao Goberno español e a Correos para demandar a mellora do servizo postal da cidade coa restitución dos servizos e oficinas suprimidas e o incremento do seu cadro de persoal. Tomamos conta do seu rogo. Algún máis? Sí, Presidenta. O Grupo Municipal do Partido Popular rogamos que este Goberno Municipal poña en marcha un plan de choque e demanda concesionaria da limpeza contra a proliferación das pintadas vandálicas que ensucian a cidade e que cada día son máis, afectando espazos públicos e mobiliario urbano nas nosas rúas, prazas e parques. Grazas. Tomamos nota. Pasamos agora ao punto 18º, formulación de preguntas. Ahora, formulamos a seguinte pregunta. Vai o Goberno Municipal retirar ou deixar sen efecto o informe e as circulares emitidas desde a Xefatura do Servizo de Bombeiros coa conformidade da concelleira delegada, nas que coa excusa da protección da imaxe institucional se establecen medidas de censura e control sobre as posibles manifestacións en redes sociais e outros entornos digitais por parte do persoal municipal ou a súa representación que vulneran dereitos fundamentais como a liberdade de expresión e sindical? Estaremos por escrito. Algúnha pregunta máis? Sí, señora Presidenta. Cando vai este Goberno Municipal convocar a OPE pendente onde vai recollida, entre outras, a praza de funcionaria de psicóloga para o CIN de Vigo, logo de que o pasando venres en xunta de Goberno local, despois de 9 meses baleira, se nomeara a unha profesional con carácter interino para reforzar as listas de agarda de 3 meses do servizo que está a colapsar? Grazas. Xa lle contestamos públicamente que vostedes minten descaradamente, porque cando unha muller víctima de violencia machista achégase ao Centro de Información da Muller, se atende de forma inmediata.
Tamén lle explicamos, porque vostedes non o deben saber, que somos o Concello que ten máis persoal. 2 psicólogas, 2 asistentes sociais e, ademais, tamén unha xurídica, ademais do conxunto das técnicas e funcionarias da área. E, ademais, somos tamén a administración que máis financia a Asociación de Redes de Mulleres contra os Malos Tratos, coas que traballamos man con man. Sabe vostede o que me preocupa a min? Pois a min me preocupa, vostedes que falan tanto do informe do Ministerio Fiscal, que ese informe, cando fala da Oficina de Atención ás Víctimas, pois cuestiona moitísimo os recursos humanos, materiais e económicos que aporta a Xunta de Galicia. Tamén cuestiona os recursos e o personal que a Xunta de Galicia adica a outras cuestións de carácter xudicial, como son os informes que hai que redactar en prazo para que os xuíces poidan tomar decisións, informes que se retrasan meses e meses, sendo tamén esta comunidade das que en España todavía admite informes que asumen que as mulleres usan as súas fillas e fillos cando hai que declarar en un xuicio. E, polo tanto, como a Xunta de Galicia é a que ten maioritariamente as competencias en violencia machista, a que ten transferidas as competencias que teñen que ver cos recursos para que as mulleres se sintan protegidas, pois realmente creo que sería moi interesante que vostedes, que seguro que non coñecían isto que lles estou contando, tomen nota e o trasladen. Ademais, tamén teño que recordar, porque a mí me preocupa moitísimo, que nesta comunidade autónoma había unha Secretaría Xeral de Igualdade. Nos exiximos que haxa unha Consellería de Igualdade, porque creemos que o 52% da poboación precisa de que haxa políticas propias para loitar contra as violencias, contra a discriminación, que parecemos polo feito de nacer mulleres. Non somente vostedes non crearon unha Consellería de Igualdade, senón que dividiron, se cargaron a Secretaría Xeral. Debía ser porque a secretaria xeral pois era abolicionista, era unha muller que cuestionaba algunhas das decisións que o Partido Popular toma, como votar en contra da lei de paridade, que pretende que as mulleres poidamos ocupar a metade de todo porque nos corresponde, e tantas outras cousas nas que vostedes teñen votado históricamente, incluso levado ao Tribunal Constitucional, leyes como as dos dereitos reproductivos das mulleres ou a lei de igualdade, pois esa muller non interesaba porque tiña unha visión máis feminista da que ten o Partido Popular e dividiron en 2 direccións xerais, unha de igualdade e outra de violencia de xénero, ocultando que a desigualdade que sufrimos as mulleres e a violencia de xénero son 2 caras de unha mesma moneda. A violencia se exerce sobre as mulleres cando esas mulleres se poñen en frente da desigualdade. É unha fórmula de manter a subordinación, violencias de todo tipo. E claro, que vostedes fagan esta pregunta e saíran contando mentiras á cidadanía viguesa, me sorprende moito máis cando lles teño que recordar que vostedes pactan con Vox cando teñen que elexir entre poder ou os dereitos das mulleres, e si sempre poder, e votan con vos, acordan con vos, gobernan con vos, que é o mesmo que ser cómplices do negacionismo que vos está implantando, non solamente aquí, a ultradereita o fai en toda Europa e en todo o mundo, e recortan recursos materiais, recursos humanos, recursos económicos e tamén as estructuras de loita a favor da igualdade e contra as violencias machistas. Claro, hai cousas
que é moi difícil non contestar con contundencia. Leccións de vostedes de igualdade e de loita contra a violencia machista non admitimos nin unha. Así que, repito, o CIN de Vigo ten máis recursos que ningún outro CIN similar ao de este concello. É intolerable usar as víctimas de violencia machista para intentar desgastar a un goberno, sexa o goberno do Estado ou sexa o goberno municipal. Por certo, facendo eso, vostedes incumpren o pacto de Estado que lles obrigamos a apoiar, porque, entre outras cousas, ese pacto de Estado inclúe que non se use as víctimas por tacticismo político. Por lo tanto, vostedes están rompendo un consenso que costou moito acadar, e é que na defensa das vítimas, das mulleres maltratadas, non se fai política partidista. O que se fai é poñer enriba da mesa propostas e alí onde se goberna adicar recursos suficientes para cumprir coas competencias que teñen as comunidades autónomas, que vostedes non o fan. Creo que lle contestei sobradamente. Lles prego, eu sí que tamén vou facer hoxe un rogo, que non usen as mulleres víctimas, non as usen. É deleznable. E non habendo máis puntos na orden